Ben, por ganar tempo, moitas gracias, Xema. Ganar tempo mentras retornan do café os compañeiros, vamos a conferencia dentro desta xornada, da segunda xornada. Esta é unha conferencia, unha intervención nuclear, a de Rafa Vallejo. E por moitos motivos, porque Rafa é Combarro, Rafa é a Solaina, Rafa é o informe que, de alguna maneira, quixen recoller daquela publicación da revista Obradoiro. Ten unha intención tremenda poñela aí, non? E, polo tanto, é un pouco o que estuvo dinamizando e mantendo ese espírito crítico, chegando a unha conclusión que eu facía necesaria a hora de comprender e estudiar os conxuntos históricos, comprendelos como todo ele é unha historia que hai que saberla traballar, investigar e formalizar. Pero é a historia que parte dun documento importantísimo, que é a propia Constitución de Combarro. Que maior documento, que mellor documento que o propio Combarro. E, polo tanto, el, como licenciado en Económicas, pero sobre todo por esa orientación de historiador, e que está casi unha formación de facto, non? De práctica, é unha, penso eu, de esa escasez que reclamaba François Chouay, de que non hai estudios desde críticos da historia e da historia de arte, a historia social, a historia económica, que avalen a comprensión, formalización e un salto cualitativo na comprensión de patrimonialización cultural do patrimonio do conxunto histórico. E eu penso que Rafa está en esa situación. Por lo tanto, as outras cuestións da currícula hai que decilas por unha cuestión de protocolo, pero me está dicindo non as diga. Bueno, fundamentalmente está en esos informes, está en traballos deste tipo, ou ben por colaboración con outros compañeiros, con outros investigadores, ou publicados por el mesmo. Destaco que el ten a publicación e a da guía de Combarro e del. Agora estaba enseñándome, e que, cando eu fun ali para preparar a conferencia que dira na Solaina, eu o primeiro que quixen era ver que nivel de gestión dese patrimonio turístico, e fun a 2 ou 3 ali tendas e preguntei, unha guía, non había guías, pero si había bruxas. As meigas, porque as meigas non é o hito deste turismo cutre, de masas desorientadas e de técnicos turísticos desorientados, que, en vez de ter un hórreo ou unha beira desta mura que recolle os hórreos, ou ben non sei que, pois un cruce de término, o elemento de recordo que se lembra a xente que vai ali é unha bruxa, unha meiga. E dice, bueno, isto aquí hai un disloque e tal. Dende logo, non está no espírito de lugar que decía Teresa, non? E isto se debe, esta continua pelexa, estemos aí un bon resistente, a Solaina e Rafael. E isto penso que é o mellor currículo que se lle pode decir dese. Moitas gracias. Gracias, Iago. Moi elogioso e ademais emocioname, por lo tanto, xo agradezo. Bueno, eu sempre que dou unha clase ou dou unha charla, cando chego á aula, a miña idea é dicir, bueno, polo menos que salgades daqui sabendo unha ou dúas cousas máis das que entrastedes. Este é o meu afán nesta intervención, non? Unha intervención que quere ligar con algunhas cousas que se dixeron aquí onte en relación aos portos e aos conxuntos históricos e que liga claramente complementando o que xa dixo Iago desde o seu papel de arquitecto e de teórico do patrimonio histórico e moi oportunamente Teresa Nieto desde o lado da administración. Bueno, sin máis preámbulo, vamos a empezar. Eu vou a presentar aquí o informe que fixemos recentemente, 2014, que está un pouco nas bases
destas xornadas, que lle presentamos á Administración Pública de Galicia, a toda, incluído o Parlamento, os distintos grupos, no Concello de Pollo e o Goberno galego, non? Un informe que xa editamos, aquí vedes este informe original, que xa editamos na Solaina, fixemos unha edición moi modesta de 50 exemplares, que pretendemos, que este de aquí, que pretendemos presentalo ahora no mes de xulio. Bueno, que ten un informe? Básicamente este é o índice do informe. Ten unha introdución que plantea a necesidade, ten un pouco de historia sobre o conxunto histórico e a súa conservación. Isto é importante para entender como se chega ao Combarro actual e o cambio de paradigma que se produce nos últimos anos. Un cambio de paradigma que se analiza neste punto segundo, que é a situación socioeconómica actual de Combarro e a situación do seu patrimonio cultural. En terceiro lugar, vou a presentar aquí o que nos presentamos como plan de actuación en 10 medidas para que sirva para darlas a conocer tamén como motivo para o debate, non? Bueno, o informe ten algunhas cuestións máis, unha serie de apéndices. Bueno, este Combarro na ría de Pontevedra, esta paisaxe emocionante, con ladeira, con litoral, con toda a ría dialogando con ela. Ben, nos empezamos o informe con estas dúas frases porque queremos situar a cuestión de Combarro, como agora vos vou decir, en relación aos novos usos actuais, non? Unha é este documento do ano 97, Sostenibilidade do turismo mediante a gestión de seus recursos naturales e culturales, que di o seguinte: a miúdo unha zona que recibe un gran número de visitantes ou que depende demasiado do turismo percibe os sinais de desenvolvemento excesivo ou de saturación cando xa é demasiado tarde. As zonas turísticas que reciben unha grande afluencia de persoas deben supervisar constantemente o impacto dos visitantes sobre o medio natural e construído e sobre os valores sociais e culturais. E a segunda é dun documento da mesma época, do ano 96, un ano antes, da Declaración de Helsinki, non? O crecemento do turismo cultural pode contribuir ao desenvolvemento e a revitalización regional, se ben pode crear tensión sobre o patrimonio cultural e afectar a calidade de vida da comunidade. Débense buscar políticas e estrategias de turismo cultural dentro da perspectiva dun uso equilibrado e sostible do patrimonio, preservando as posibilidades de uso para as xeneracións futuras. Débense encontrar modelos específicos de desenvolvemento de turismo cultural sen reproducir os esquemas habituais de turismo de masas. Bueno, en torno a isto vai a discurrir a miña intervención, sobre todo na parte final das propostas, pero tamén na parte de diagnóstico. Bueno, por que un informe urxente? Pois, basicamente, porque en Combarro estamos ante un exemplo de perda de capital cultural, ou de patrimonio cultural, se queredes, non? Derivada dunha actividade económica altamente impactante se non existe unha xestión acaída ou adecuada da mesma, non? O turismo, por definición, consume territorio e pode ser unha actividade moi depredadora. Por outra parte, constatamos que a política de conservación e salvagarda do conxunto histórico de Combarro foi históricamente deficiente, o sigue sendo na actualidade e, ademais, esta política hoxe está desbordada pola realidade da especialización turística de Combarro. Bueno, vamos a empezar pola historia. Eu aquí uso un discurso que fai unha disciplina que é a historia cultural do turismo, pero que é moi aplicable e moi pertinente para o caso de Combarro. No caso de Combarro hai un descubrimento intelectual que se produce no tránsito do século XIX ao século XX, no que confluyen artistas, pintores, intelectuais de extracción fundamentalmente urbana. Di Paz Andrade Valentín, que é un deles, o interese por Combarro, un pueblecito de pescadores pintoresco e interesante, pois iso, arranca neste momento que recolle moi ben Valentín pois en varias cousas que escribe sobre Combarro. Bueno, este descubrimento vese moi claramente e, ademais, esa doble dimensión do pobo artístico, do pobo pintoresco, do pobo con valores históricos patrimoniales, pero tamén como unha das iconas referente da Galicia bonita, da Galicia turística a ser visitada. E iso como se concreta? Pois este cartel dun gran cartelista vigués que é Federico Rivas, do ano 1929, que é un dos 10 que está na Exposición Iberoamericana de Sevilla. Dos 10 de Galicia, un é de Combarro. Por lo tanto, esa imaxe de Combarro como destino turístico xa está forxada, xa está cimentada nesa época. Bueno, do descubrimento intelectual pásase á tutela, e aquí aparecen os gatekeepers, os
que gardan as portas, os que conservan as esencias, vale? Ben, eses guardiáns culturales, que son guardiáns de extracción, que son individuos, algunhas mulleres de extracción urbana, que máis alá do contido humano do pobo e das súas necesidades, ou mesmo, alleas a estas, transmiten a preocupación de que había que protexer a viliña de intervencións inoportunas que o desfigurasen, convertendo nun vulgar conglomerado. Isto recollo Sánchez Cantón, que é cando empeza realmente o proceso para a declaración de Combarro como conxunto a protexer. Ben, quenes son esos gatekeepers? Aquí poño algúns dos nomes. Casto San Pedro, fundador da Arqueolóxica de Pontevedra e do Museo, Sobrino, Paz Andrade, Otero Pedrallo, Castelao, José Trapero Pardo, Novás, Filgueira Valverde, Chamoso, Francisco Javier Sánchez Cantón. Ben, e aquí aparece outro deles, Joaquín Pesqueira, que é un pintor que escribe en sonata gallega no ano 1945-46. Fixadevos a coincidencia de datas. Non queremos que estas líneas tengan un acre sabor a elegía, pero aspiramos a que sean un aldabonazo que llame la atención de las personas interesadas en que Combarro no pierda su carácter, su tipismo y su belleza. Hay que salvar a Combarro de la peligrosa invasión del cemento, del ladrillo y de la uralita. Hai algo máis ou hai 70 anos, non? Ben, polo tanto, descubrimento intelectual, tutela formal. Bueno, hai unha data que é o 48, xa dixemos, o 51, iníciase o expediente para a declaración de Combarro como conxunto. Eu estuvino no Ministerio de Cultura, cando aínda tiña competencia, e consultei ali, cando estaba de estudiante en Madrid, todo o expediente, non? Polo tanto, conóceme bastante ben o proceso. A partir das fontes do Ministerio, que non estaban todas, pero bueno. 1952, apróbase en Santiago, por man de Chamoso Lamas, as normas que rexerán la edificación enclavada en el conjunto artístico y pintoresco. Vale? Están en castelán, lóxicamente. No ano 72 declárase como conjunto artístico e pintoresco de interés nacional, o que decía antes Iago do pintoresco, enlaza con estes pintoresquismos dos anos 40, dos anos 50, non? No 90 redáctase e apróbase o avance do Plan Especial de Combarro, que está baixo a dirección da arquitecta Pascuala Campos, sobre a que logo falarei porque ten actuacións importantes en Combarro, e no 2001 elabórase o Plan Especial de Protección do Conxunto Histórico. A pregunta é, como fixo Teresa, foi suficiente a tutela formal para conservar Combarro? Como vivían os habitantes de Combarro en 1972? Mellorou a súa calidade de vida a declaración? E a declaración foi suficiente para manter o conxunto histórico cos seus valores tradicionales incorporados? Bueno, unha primeira resposta, se foi suficiente a tutela formal para conservar Combarro, é que non, non? Como vivían os habitantes no 72? Mellorou a declaración do 72 a súa calidade de vida? Bueno, que constatamos no ano 72? Pois, por unha parte, un problema de necesidades básicas a resolver. Hai déficit de equipamentos colectivos, na auga corrente, na rede de sumidoiros, na rede telefónica, mesmo na de electricidade, e hai un déficit da habitabilidade das vivendas. Hai exemplos, como veremos ahora cunha cita, cualificables de infravivenda. Está na propia declaración, que fala da modestia das habitantes e das súas vivendas, non? E din os arquitectos Efrén e José Luis García Fernández, en España dibujada no 72, para garantir a conservación desta viliña requírese dedicación e diñeiro. Aquí tendes a cita máis amplia que me parece moi ilustrativa. Para min foi un fío conductor de toda a reflexión sobre Combarro e dos documentos que se fixeron sobre Combarro. Mantener Combarro en súa integridade debe suponer un gran sacrificio para sus modestos habitantes, cuando el resto de las geografías se renueva o se derrumba, casi siempre por razones puramente económicas. Lo que hace falta para que todos continuemos pudiendo gozar de los resultados de aquel sacrificio es que arrimemos el hombro, y que este arrimar el hombro se traduzca en una ayuda de la Administración, que si limita y prohíbe ciertas actuaciones inconvenientes, también debe empeñarse en que mejoren las condiciones de vida
de esas gentes, promoviendo actividades convenientes y mejorando, entre otros, el bajo nivel de habitabilidad de las viviendas, que no es difícil y que no tiene que suponer alteraciones graves. Es cuestión de dedicación e dinero. Houbo dedicación e diñeiro nos anos 70 e nos anos 80 respecto a Combarro? Non. E hai unha única excepción, desde o conocemento que eu teño, non? Que é o excelente traballo técnico realizado pola arquitecta Pascuala Campos nos anos 1983-85, non? Que é unha cualificada intervención de restauración de Combarro financiada polo MOPU pola Subdirección Xeral de Arquitectura, sendo o arquitecto Manuel de las Casas subdirector xeral. Cal era o fin último de Combarro? Logo expreso, Pascuala está no informe, posto con máis detalle. O fin último é salvar Combarro de su ruína. De acordo? Un informe que, por certo, lle pedín ao Consello, non sei se será posible que lo envíen a todos os que estades matriculados no curso, e que pedín que, no seu caso, se colgase na plataforma do Consello da Cultura Galega. De forma que o que non diga o aquí, ou que o diga mal, tende lo mellor expresado aí, non? Houbo dedicación e diñeiro nos anos 90? Pouco de ambas as dúas cousas, non? E isto, ademais, tras un proceso de intensa reivindicación, que se sustenta en informes e plan de medidas que fixemos na Asociación A Solaina e que Iago conoce porque era entonces director xeral de Patrimonio desde o ano 1991. Nese escenario de intensa reivindicación, a Xunta de Galicia, a Dirección Xeral do Patrimonio, entra en escea, fai 2 estudios técnicos excelentes no 92 e no 93, elabora un plan integral de conservación, restauración, rehabilitación, con valoración económica en pesetas da época, 780 millóns de pesetas, sendo Iago Seara o director e Manuel Chaín un dos homes que traballan na Dirección Xeral, pero que na práctica se desenvolven actuacións moi puntuais, polo que eu sei, en obra pública fundamentalmente, polo tanto, cunha escasa ou con moi pouca aplicación. A continuación vai entrar inmediatamente en escena o Ministerio de Cultura. Por que? Porque nós denunciamos a Xunta de Galicia ante o Ministerio de Cultura en base á Lei do Patrimonio de 1985. Eu creo que debe ser o único caso en Galicia e que lleveu crear algún quebradeiro de cabeza, non me sei esa historia, tampouco lle preguntei nunca a ninguén, non? Por presunta expoliación en base ao articulado da Lei do Patrimonio do 85, cando por acción ou omisión os poderes públicos contribuyen a que desapareza ou se perda parte sustancial dos bens de interés cultural do patrimonio cultural, neste caso galego, pero tamén español, non? E en todo este escenario hai un axente que é o Concello de Pollo, que lógicamente fai algunhas cousas. Non se trata aquí de entrar en detalles e ademais está no informe, pero que basicamente está en fora de xogo. E isto está históricamente. Eu, cando vin o expediente no Ministerio de Cultura, dime conta que a intervención municipal é de convidado de pedra. Non existe prácticamente. Por lo tanto, a preocupación por Combarro ven sempre de fora dos intelectuais que os descubren, dos gatekeepers e da administración que asume o discurso destes intelectuais. Ben, que pasa primeiros nos anos 90? Vámonos meter aquí porque isto conecta co informe actual, non? Pois un dos informes importantes que estaba na publicación que antes citou Iago é o informe sobre o patrimonio construído do conxunto histórico de Combarro, datos para a súa consideración como obxecto de expoliación, de xaneiro do 91, que presentamos ás distintas administracións, fixemos entrevistas no Parlamento con todos os grupos e o valoraron positivamente, non? E que detectábamos aí? Pois 3 problemas principais no urbanismo e na arquitectura de Combarro que non desenvolvo aquí, que están no informe. Unha era a alteración profunda interna, visible nas alteracións das tipoloxías e nos problemas de uso actual de entonces das vivendas, cunha elevada proporción de ruína ou deshabitación, a cancerización dos bornes urbanos a través desa carretera da que falábamos onte que articula o crecemento, os novos crecementos, e logo o que chamábamos nos a desarticulación da trama urbana con un principal elemento distorsionador que era a playa de Chousa convertida en explanada recheada no ano 1982. Esta é a playa de Chousa, que articula a comba de Combarro. Este é unha foto de principios dos anos 70, onde nos bañábamos os rapaces. Este
é unha imaxe dos anos de principios do século XXI coa antiga praia xa rechada e coa intervención que fixo aí César Portela en 2002, a que logo aludiremos. Ben, nese informe do ano 91 analizamos as 191 vivendas do que estaba delimitado entonces como conxunto histórico, das cuales había habitadas o 65% e deshabitadas con distintas situacións o resto, non? Habitables, inhabitables e en destrucción ou ruína. A destrucción ou ruína era un porcentaxe importante, do 13%. E as deshabitadas, o 21% a añadir a este 13%, non? Ben, que constatábamos desde o punto de vista formal, desde o punto de vista tipolóxico? Aí o vedes, non? Unha tipoloxía tradicional e materiais tradicionais só no 42% dos casos, tipoloxía tradicional e materiais novos no 20%, e o resto con volúmenes alterados, con distintas categorías, non vou entrar en detalles para manterme no tempo, e en destrucción ou en ruína o resto, non? Ben, tamén identificábamos os problemas referentes aos espacios públicos, as infraestructuras e a calidade medioambiental, non nos quedábamos nas vivendas. Falta de saneamento integral, problemas de limpieza do conxunto histórico, contaminación visual por antenas, cables, carencias e deficiencias na pavimentación das rúas. Había máis do 15-20% en cemento ou sin ningún tipo de pavimentación. E planteamos o seguinte, a necesidade de afrontar o ordenamento do espacio máis conflictivo de Combarro, entonces, que era esa esplanada de Chousa, que desvirtuaba profundamente a lógica constructiva do pobo de Combarro, non? E logo, decíamos que ese ordenamento debería ser complementado cun paseo marítimo entre Chousa e a Canteira, que é outro porto de Combarro, entonces, con pouco uso, e que se ampliara ese muelle da Canteira. Por que? Porque había un problema de necesidades para o sector mexilloneiro que crecera moito na década dos 70, na década dos 80, e que tiña un problema no porto de Chousa nese momento. Aquí tendes Chousa, aquí tendes o porto de Chousa, a antigua praia esplanada, o porto de Chousa e o porto da Canteira. Pedíamos un paseo aquí, de baixa intensidade, non o que se fixo despois, e a ampliación disto para darlle novos usos e darlle calado suficiente, porque aquí había un problema de colmatación que non se resolvía cos dragados periódicos. Pero, bueno, non vamos a entrar en detalles. Que sucedeu entre 1995 e o 2002? Bueno, que o plan de Combarro especial botou a andar entre o 1990 e o 2001. E, polo tanto, en 2001 Combarro ten un dos instrumentos para garantir teóricamente, eu creo que isto na exposición de Teresa quedou moi claro, non? A tutela e a conservación de Combarro, non? E afrontouse o programa definido no 91 e asumido no Parlamento de Galicia en 1992. Presentamos un plan de medidas e aprobáronse 8, de forma unánime por todos os grupos. Outra cousa que logo se aplicara. E aí, ese plan incluía o que dixemos, o ordenamento do espacio máis conflictivo, que era a esplanada de Chousa, o ordenamento completado cun paseo marítimo entre Chousa e a Canteira e a ampliación do muelle da Canteira. Bueno, a ampliación do muelle da Canteira, que se fai entre o 95 e o 97, aí poño 96 porque cando corresponde esta fotografía, xa se fai cunha dimensión excesiva, extraordinaria, non? Este é o resultado do que ahora vamos a ver de toda esa ordenación litoral nesas tres fases. Chousa no 2002, nunha obra que Cuíña lle encarga, non sei se máis ou menos directamente, a César, aí das nosas reivindicacións de que, bueno, ben, fixestedes o novo muelle, fixestedes o paseo marítimo, deixades o que estaba creando uns problemas serios, porque era un lugar de aparcamento indiscriminado. Que pasa aquí, non? E entonces, no 2002, fixose esa ordenación, non? Ben, esta é unha imaxe de esa intervención de César en Chousa, unha imaxe recente, que está na guía da que falaba hai un momento Iago. E unha das cousas importantes que sucede entre o 95 e o 2002 é que a Consellería de Ordenación do Territorio e Política Territorial pasa a escena, e además nun lugar moi importante, con Xosué Cuíña ao frente. E Portos de Galicia adquiren con Barro un protagonismo
extraordinario, un protagonismo que lle afecta ao conxunto histórico. Entre outras cousas porque as competencias de costas do Estado, ese espacio que nos decíamos de paseo marítimo inicialmente iba a facer costas, pasan a COTOP e a Portos de Galicia. Que sucede na primeira década do século XXI? Que a COTOP e Portos de Galicia crean a súa propia xenda para Combarro. Mais alá dese programa que se reivindicaba desde Combarro desde o ano 92. E que entra nesa xenda o Porto Deportivo Comercial de Combarro que se plantea no 2004 e que se inaugura en febreiro do 2008. Que sucede como consecuencia desta nova xenda? Pois que Combarro entra nun novo paradigma institucional territorial. Eu lle chamo así. Posiblemente hai xa que mellorar esta denominación, non? Que a dinámica van a marcar agora as novas infraestructuras do litoral cos seus impactos correspondentes. Entre outros, a afluencia importante de coches. O conxunto histórico, nestos anos, a principios do século XXI, está sin política local e autonómica. É un suxeto paciente, un suxeto subordinado. E temos, polo tanto, un conxunto histórico subordinado física e institucionalmente aos equipamentos e ás instalacións portuario, deportivo, comerciais, aparcamento de coches incluído. Eu creo que isto é importantísimo para entender a dinámica presente, a dinámica actual de Combarro. Ben, aquí tendes unha foto no momento en que se está construindo, aquí o vedes, esa instalación que non é un porto deportivo solo, porque na época de Cuña había un proxecto que era moito máis restrictivo. Un proxecto que logo se converte nunha cousa máis amplia, a que nós presentamos un plan alternativo con planimetría, e o que nos contestaron en 2 folios que se un alumno meu de primeiro de carreira o suspendo. Quizás fose polas urxencias que decía onte o director xeral de Portos coas que se plantean estas cuestiones. Pedironlle o mismo nivel a unha asociación de veciños que a todo un enxeñeiro. Non, nos fixémolo de forma voluntaria, para que se vira que nós non nos opoñíamos porque sí. É dicir, nós estamos de acordo en que poida haber un porto deportivo. E máis, eu creo nos portos deportivos como un dos elementos da oferta turística de Galicia. Outra cousa é o modelo con que se producen, o modo de produción dese modelo. O que pasa é que o paso de Cuiña a outra consellería e outro conselleiro cambia o modo de produción dos portos de Galicia. E aí entra Combarro nese momento de cambio de paradigma, de cambio de modelo de produción. Como consecuencia, unha intervención excesiva, desmedida, que non ten só como finalidade a estrictamente deportiva do porto, sino crear un ámbito comercial. Bueno, e quédome aquí. Ben, esta imaxe é unha metáfora do que sucede. Teníamos un conxunto histórico con seus valores fixados na memoria, fixados nos documentos, con un equilibrio, con o seu propia dinámica, con o seu propio deterioro, e agora temos un conxunto histórico pegado a un puerto deportivo, subordinado físicamente a un porto deportivo. Un equipamento que está relacionado cos usos residenciales do territorio. Isto non muta só o que pasa no conxunto histórico. Aquí que estamos planteando en sentido amplio os conxuntos históricos, os equipamentos, as infraestructuras do territorio, muda a forma de entender o territorio limítrofe para convertirse nun lugar residencial. Nun lugar residencial que podese facer ben, mal, ou podese facer incluso con pretensións especulativas. Voume quedar aquí. Ben, isto, lóxicamente, é unha expresión, estas intervencións teñen a súa expresión física e pódense medir en superficie, non? Ben, este era Combarro no ano 1994, antes de esa intervención no borde litoral. Temos un ámbito do Plan Especial de Protección de 59.000 metros cadrados, temos unha superficie do conxunto do casco histórico de Combarro só de 28.000 metros, vamos a redondear 30.000, temos un peirao da rúa que é o de sempre, o que dibuxa Maside, no que pinta Maside, e que é o centro neurálxico sociolóxico do Combarro, no que chegan os barcos pola mañán coas boginas para que as mulleres vayan todas as mañáns. Ese subaste ali o peixe, etc. Bueno, pois só 500 metros cuadrados.
e o de Chousa, que tiña 2.721. Como consecuencia, a superficie portuaria era só un 11% do casco histórico de Combarro, ou un 5% do ámbito do Plan Especial de Protección. Que situación nos encontramos en 2008? Antes Teresa tamén falaba das datas, eu aquí as preciso un pouco máis, non? Que encontramos unha situación totalmente desmedida, non? Unha superficie total portuaria que é o 117% do conxunto histórico. É maior que o conxunto histórico. Polo tanto, aquí visualízase moi ben, isto era, se unha vez, un conjunto histórico pegado a unas instalaciones portuario-deportivas comerciales, non? E un 56% do ámbito do Plan Especial de Protección do Conxunto Histórico. Ben, isto se o fixo Manolo Puello, que é un arquitecto daqui que traballa en Santiago, e que estuvo na área de Combarro na última fase, vese moi ben na imaxen que presentou de forma moi oportuna tanto Teresa na foto excelente do 2010 como nesta foto que está vinculada ao plan do litoral. Eu non conozo un caso semellante onde existise esta desproporción de escala, esta alteración en tan pouco espacio de tempo, non? Porque o conxunto histórico, con seus activos, con seus pasivos, que se sedimenta ao longo da historia, en menos de 20 anos muta totalmente a súa relación co territorio. Ben, que sucede, polo tanto, na primeira década do século XXI? Que nos enfrentamos a un novo paradigma institucional territorial, un conxunto histórico con plan especial sometido a unhas autoridades sen axenda para ese conxunto histórico, e falo das inmediatas, as do Concello de Pollo. Unha política, explicamos en política económica, son obxectivos e instrumentos e medios para conseguir os obxectivos. Se non tes obxectivos, non hai medios ni instrumentos. O edificio caese pola base. Este é o problema de Combarro, hai que dicirlo así, de forma clara. E non existe a nivel Concello de Pollo, nin existe a nivel provincial, nin existe a nivel autonómico. E logo temos, por outra parte, unhas autoridades, as de Portos de Galicia, cunha axenda para Combarro, pero que actúan, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista da asociación tamén nosa, ao marxen do conxunto histórico. E máis, me atrevo a decir que con unha certa predisposición a actuar a marxe das autoridades locais e dos residentes de Combarro. E sei ben do que falo. Encontramos, en segundo lugar, un novo paradigma socioeconómico, que é o turismo masivo, que en Combarro é un turismo fundamentalmente de excursionismo de día, non? Este turismo, esta actividade, marca a dinámica social e económica de Combarro hoxe, altera o capital cultural herdado, e iso sucede ao mesmo tempo que non existen contrapesos procedentes da política de conservación e salvagarda. Ni siquiera hai un discurso, ni siquiera hai unha guía do conxunto histórico que temos que facer nós, non? E non hai o que se creara no ano 69, el Museo de Artes e Costumbres Populares que aparece no boletín do 69. Se houbera existido iso, mellor ou peor, habría habido un conocemento no que se identificaría posiblemente a xente. Teríamos un discurso que facerlle a esos turistas e nos imporíamoslle a imaxen dos nosos valores frente ao que nos poden demandar. Vale? Polo tanto, non existe unha política cualificada de turismo cultural. Que significa iso de turismo cultural e de política cualificada? Bueno, que parte da idea de salvagarda, de sustentabilidade, respecto á herdanza patrimonial, e que poría o acento no cultural, subordinando o turístico ao cultural. Pero isto é pedir e poñernos nun escalón que é estratosférico neste momento. É pedir quizás demasiado, pero aí é onde hai que ir, non? Ben, un turismo que, esta é unha foto aérea, vese moi pouco, pero que todas estas entoldamentos con estructuras que tenden á permanencia solapanse, métese nesos espacios semipúblicos, semiprivados,
e rompen o diálogo tradicional de Combarro e Comas. Altérano sustancial, profundamente, en términos insostibles. Estánse cargando o capital cultural que sirve de base para a actividade económica. Isto non faría ninguén sensato. Isto é como ir pescar o mar a sardiñas con dinamita. Estamos dinamitando o patrimonio cultural, o capital cultural que xenera rendas en forma de turismo. Varios exemplos traídos dun dos informes que nos sirven de base por o informe do 2014. Paso rápido. Hai chiringuitamen, pero hai tamén estas cuestións que son de policía pública, de xestión pública. Isto é unha metáfora de que falta máis elemental xestión cualificada para Combarro, non? É imposible que poida existir isto nun destes calexóns que pintou Maside, que viviron eu co meu avó a ir a coller chocos á ría, e que este desta maneira. Que é un dos grandes atractivos de Combarro, asomarse por aí, ver o mar rascando as pedras, rascando a area, dialogando coa terra. Porque Combarro é un último socalco, o último escalón desos socalcos da ladeira. Esa construción, este muro costeiro que aparece aí, no que están os horros, é un último socalco. Feito hasta ali onde os recursos disponibles, as técnicas disponibles, cos mínimos recursos era posible, onde chega a pedra da ladeira do Castrodo. Físicamente, isto é esta cuestión. Ben, entramos nun segundo apartado. Cal é a situación socioeconómica actual de Combarro e a situación do seu patrimonio cultural? Bueno, agardo nestes 15 minutos poder explicarlo. Non temos un estudio coa metodoloxía que fixéramos 91 para valorar a situación e o uso das vivendas, pero sí temos 3 estudios feitos con outras metodoloxías e aproximacións útiles a estes efectos. Un deles é un traballo encargado polo propio Concello de Pollo do Seminario Carlos Velasco. A existencia dun plan especial de protección do casco histórico de Combarro e dunhas ordenanzas municipales posibilitan un marco legal necesario para a conservación e mellora desta zona. As actuacións realizadas estes últimos anos melloraron, sin dúbida, a situación do conxunto, a pesar de que algúns residentes e propietarios dos negocios non o consideran así. Pódense atopar no conxunto histórico de Combarro exemplos de boas prácticas, pero, a pesar destes bons exemplos, existen aínda no conxunto histórico deficiencias importantes, atribuibles tanto ao Concello como aos propios veciños ou propietarios de establecementos comerciais que afean o conxunto, restan atractivo o contorno. Outro un traballo excelente, non conocido aquí en Galicia, pero feito por Manuela Constantino, unha arquitecta italiana que o presentou no Politécnico de Turín. Manuela estuvo un ano aquí, foi Erasmus na Escola de Arquitectura da Coruña e fixe un traballo extraordinario. Bueno, di Manuela, a maioría dos elementos que constituyen o tecido urbano do centro histórico está en xeral nun estado de conservación que non se pode definir como bo. Segundo ela, moitos edificios sufriron no pasado recente numerosas intervencións de reestruturación e restauración que dificilmente poden ser calificadas como tales debido á falta de control por parte dos organismos encargados deste labor. Estas operacións caracterízanse por distorsionar o carácter e a imaxe histórico do edificio, logrando outra divorciada ou allea totalmente ao seu contexto. E fai unha relación de todos estes problemas, eu puxen 3 que vedes aquí, as cores usadas, nas vivendas restauradas, a presencia do desproporcionado porto deportivo, vedes que non é só unha cuestión de Solaina ou de Rafa Vallejo, a expansión urbana dos arredores do centro histórico onde se mostran grandes volumes, métodos de construción e tipos de construción incompatibles co contexto histórico, o que falaba da cancerización dos bordes, non? Ben, etc. E logo está Iago Seara, que xa falou disto, pero que basicamente sostén que Combarro xa non pasaría as avaliacións para ser declarado ben de interese cultural. Fala do non lugar ao que chegou hoxe Combarro, que está moi distante dos valores que o fixeron merecedor de ser considerado ben de interese cultural. E ten un texto máis longo que vai salir nunha publicación que temos agora a piques de salir. Desgraciadamente, no caso de Combarro, algunhas das imaxes que aqueles creadores elaboraron ou registraron foron expoliadas e outras as menos recreadas activamente, porque a paisaxe é algo vivo, aínda que nesa recreación non se perceptive presente que os usos e ideas proxectuais
novas deben ser compatibles en intensidade e dimensión coas ideas e usos históricos que construíron cada lugar. Lamentablemente, isto foi o que sucedeu en Combarro, donde este respecto non se dou, como observamos no que hai hoxe no Peirao Deportivo, no centro comercial invadindo a ría, na praza que invadeu o Areal de Chousa ou na escaleira dende esta praza a Rúa do Mar na Jurita. Bueno, nesta situación socioeconómica actual hai tres evidencias que hai que ter moi en conta e que axudan a entender o Combarro de hoxe. A primeira, que o Plan Especial de Protección do Conxunto Histórico non foi quen de impedir o manifesto deterioro do conxunto en términos de calidade monumental e de respeto aos valores históricos e patrimoniais incorporados na súa arquitectura e na súa paisaxe urbana. Na década dos 70 e 80, bien Combarro, como vimos, un problema de necesidades sociais básicas a resolver, entre outras a habitabilidade das vivendas, faltaban algúns dos instrumentos técnicos para facilitar o labor protector, e hoxe o problema non é nin de instrumentos, nin de estudios, nin de diagnósticos. Nin tampouco sería de diñeiro, entendeu, a pesar da crise actual, non? Sigue a haber un problema de fondo recurrente no caso de Combarro, da dedicación ou das políticas. Constátase manifestos déficits na política de tutela, empezando pola municipal, seguindo pola provincial e continuando pola autonómica. Segunda variable a ter en conta. Bueno, refírese á conciencia dos habitantes, que se constata que, bueno, que cal é a súa conciencia respecto ao tipo de actuacións que son posibles e desexables para garantizar as condicións de habitabilidade e confort en términos actuais que sexan compatibles coa arquitectura herdada. Bueno, pois isto plantea moitas dúbidas. E hai dúas que son moi interesantes facerse e preguntarse, non? Unha delas é como valoran o patrimonio histórico as mulleres e os homes de Combarro. Oxe, aceptan de boa gana ou aceptan sin máis vivir nun conxunto histórico coas exixencias que iso implica? Onte, no caso de Muros, dábasenos un exemplo en sentido contrario, dicindo que parece ser que era así, e sobre todo a raíz do plan especial e da rehabilitación, non? Terceira variable a ter en conta. Na formación da valoración social respecto ao conxunto histórico influi hoxe unha realidade socioeconómica de fondo, o cambio de paradigma ou modo de vida do pobo. Combarro pasou a ser unha vila fundamentalmente turística desde a década de 1990. Veu retroceder a súa identidade tradicional de vila mariñeira e labrega, coa súa arquitectura e os seus espazos correspondentes, resoltos cunhas calidades e cunha armonía global que aínda hoxe nos emocionan, non? E o cambio na estrutura económica, coa terciarización turística, e o proceso de perda de identidade, como decía tamén moi ben Teresa, son fenómenos parellos, non? Así constatamos a concorrencia de tres procesos originados polo turismo masivo. É un pobo que ten pouca superficie. Esa actividade leva a unha intensa apropiación do público, coa ocupación de beirarrúas, rúas, peiraos con mesas, peiraos que son de Portos de Galicia e que non lle permite entrar na xestión ao Concello de Pollo. E Portos de Galicia parece que non se entera. Rúas e peiraos con mesas e asentos ou cadeiras de restaurantes, como os trairos de souvenirs ou tendedeiras de bazares. Bueno, hai un proceso, polo tanto, acaparador de espacios públicos con fins mercantís e beneficio privado, perxudicando aos veciños residentes, que estes son outros dos axentes, e o aspecto do conxunto histórico. En segundo lugar, os espacios semipúblicos, generalmente no borde litoral, como víamos nas imaxes, participan desa privatización excesiva, féchanse, cúbrense, ás veces con estruturas permanentes, que crean unha barreira visual da terra cara ao mar e do mar cara á terra, non? En terceiro lugar, o turismo induce unha reestructuración dos espacios privados, das vivendas, orientándose o uso cara ás actividades terciarias ou turísticas. Temos un problema. Temos o problema de que os usos residenciais están en relativo retroceso e, sobre todo, os residentes perciben que este proceso se está volvendo en contra da súa calidade de vida. Pascuala Campos escribía no ano 1985: en el momento presente se han ocupado huertas con nuevas edificaciones y han desaparecido hórreos que configuraban el espacio urbano. El espacio semiprivado desaparece al delimitarse rudamente. El perfil volumétrico se distorsiona con construcciones en altura que varían el sentido descendente hacia el mar y cambian
la relación entre espacios públicos e privados. Este proceso está hoxe desbocado, está fora de todo control. Cunha diferencia sustancial, e esta diferencia sustancial é moi sustancial. En 1985, esas alteracións tiñan que ver xeralmente con obras de ampliación da casa vivenda familiar. Non eran por outras razóns. Hoxe proveñen de construcións relacionadas coas actividades turísticas. Fixadevos o que din os veciños nesa enquisa que fixo o seminario Carlos Velasco no ano 2008. Que é o peor de vivir no conxunto histórico de Combarro? E di o 38%. Todo o pobo está orientado cara ao turismo. Faltan aparcamentos. Hai problemas relacionados coa limpieza, co lixo, etc. Cheiros. Combarro hoxe está moito máis limpo que no ano 1991, cando fixemos o noso informe, pero hai novas sucidades derivadas das novas actividades, aínda que hai unha certa xestión, non? Hai desastres urbanísticos, pensa o 16%, non? E que pensan os que teñen negocios de hostelería, de comercio? O que non debe facer para eles, según eles, o Concello de Pollo en Combarro, nesa enquisa aos hosteleiros? E di o 91% dos hosteleiros. Non debe establecer normas para a actividade comercial e hosteleira, en canto ao horario, limpeza, o tema das terrazas, o tema dos toldos. Tampouco debe limitar máis do 33% os permisos de construción e reforma no casco vello. E os do comercio din en porcentaxes similares, con algunha pequena variación. Temos un problema serio. Temos un problema de percepción. É dicir, eu creo que, non sei se o anarquismo se descubreu en Combarro, pero hai un elemento importante disto, non? Por lo tanto, temos un problema que fai que as autoridades locais se sintan sometidas á presión desta percepción do espacio, deste uso do espacio, e que, como teñen que asumir costes políticos da xestión diso, que eu creo que non serían elevados, en todo caso serían de moi corto recorrido, non asumen as súas responsabilidades. Ben, que di a Carta Internacional sobre o Turismo Cultural de ICOMOS do 1999? Di, o turismo nacional e internacional sigue sendo un dos medios máis importantes para o intercambio cultural, ofrecendo unha experiencia persoal non só acerca do que pervive do pasado, senón da vida actual e de outras actividades. O turismo é cada vez máis apreciado como unha forza positiva para a conservación da naturaleza e da cultura. O turismo pode captar os aspectos económicos do patrimonio e aproveitalos para a súa conservación, xerando fondos, educando a comunidade e influindo na súa política. É un factor esencial para moitas economías nacionais e regionais e pode ser un importante factor de desenvolvemento cando se xestiona axeitadamente. E di a continuación, o turismo excesivo ou mal xestionado, con curtidade de miras, así como o turismo considerado como simple crecemento, poden poñer en perigo a natureza física do patrimonio natural e cultural, a súa integridade e as súas características identificativas. O ámbito ecolóxico, a cultura e os estilos de vida das comunidades anfitrionas pódense degradar ao mesmo tempo que as propias experiencias do visitante. En resumen, primeiro, temos en Combarro un caso de libro, de manual, unha vila patrimonio cultural en proceso de perda irreversible como consecuencia dun turismo mal entendido e mal xestionado. Compre actuar con urxencia. E aquí, que era o motivo central disto, teño 5 minutos, vou non facer no tempo previsto. Que facer? Este é o que está na proposta do noso informe, que se fixo, como vos dixen, nesta publicación que presentaremos os vindeiros días. Bueno, en primeiro lugar, unha chamada á conciencia política, non? Que se leve a cabo unha diagnose rigurosa sobre a situación socioeconómica e patrimonial do conxunto histórico de Combarro por parte das administracións públicas galegas, non? Para isto sería desexable lograr un pacto municipal e un compromiso extraordinario dos poderes públicos galegos para a xestión eficaz deste singular conxunto histórico de Galicia. Eu o pido, e yo pedín na entrevista que tuvemos hai unhas semanas co Conselleiro de Cultura. Espero que nos reciba o presidente da Xunta de Galicia, porque tamén o queremos decir a él, aparte de algunhas cousas que están no plan, non? E nos reciban outras autoridades. Yo dixemos no Concello de Pollo,
Téñono claro, non sei se o conseguirán, porque estamos nun país tremendo, donde o fundamental non se aborda, donde o fundamental, donde teñen que existir consensos de país, non existe. É triste, pero eu o vexo así. Que esta diagnose debería facerse en base a unha enquisa á poboación de Combarro residente no conxunto histórico, a que está na área especial de protección e a calificada como área de rehabilitación no 2002, que valore a percepción, a vivencia, a opinión dos seus residentes e dos axentes directamente relacionados co conxunto, e aquí están todos os axentes, os residentes e os que teñen negocios, e que colla e recolla as súas necesidades e aspiracións. Esa enquisa debería permitir, en último extremo, coñecer se a poboación quere que Combarro continúe sendo conxunto histórico. Isto desde o punto de vista das miñas conviccións democráticas ten que ser así, pero sobre todo das da eficacia e das da legitimidade dunha actuación da administración. Se a xente di que non, non hai nada que facer. E se porque consideramos que os valores da sociedade a conservar son superiores e seguimos establecendo que sea conxunto histórico, os poderes, e isto se fai así, sentiríanse máis obligados, porque teñen que convencer ao resto da sociedade e os propios, con exemplos modelo como o que se está facendo en Muros. Non se está pedindo nada extraordinario. E se din que sí, pois estupendo, pois vamos a aplicar a normativa, dialogando con eles. Isto é fundamental. Ese diálogo que se ve en casos moi concretos, entrando nas casas, e que me alegrou moito velo plasmado no caso de Muros. É dicir, hai outros exemplos que son posibles. En terceiro lugar, a revisión do plan especial tras esta realización da enquisa, lóxicamente, para unha cousa que decía Teresa, eu non vou repetir, para adaptalo ao novo paradigma, á nova situación, ás aspiracións, aos novos instrumentos, se que existen disponibles. Creación para Combarro dun área de rehabilitación integral permanente. Fixadevos que eu estou tendemos nisto a que iso unha tutela exterior con un plan especial, como que por outra parte se dibuixou, creo, Iago, se non é así, corríxeme, na época do 92-93 na Dirección Xeral de Patrimonio. Creo que, bueno, eu son de Combarro, que vou dicir, non? Pero creo que é tan importante a presencia cultural de Combarro no patrimonio espiritual e cultural de Galicia que merece isto. Sobre todo na situación de deterioro ao que chegamos na actualidade, non? Hai que revertir algunhas cousas, es que se poida. Por lo tanto, con unha cuestión específica e con unha implicación directa cunha coxestión da Corporación Municipal de Apoio da Xunta de Galicia. Eu creo que a Xunta tense que mollar e ten que descender a través dun exemplo como este en Galicia. En quinto lugar, un plan permanente de conservación e restauración dos hórreos que incluya a inspección periódica, o asesoramento técnicos particulares, o establecemento de vías de fomento ou estímulos, subvencións para o seu caso. Eu non tiña tan claro que, por ser VIC, a tutela era moi directa da Consellería. Bueno, o que sucede nos hórreos de Combarro, que son aproximadamente 70, derrubándose, caíndose, desasistíndose, etcétera, etcétera, é a metáfora, porque os hórreos, o borde do mar son a metáfora de Combarro, pois o que sucede con eles é a metáfora da falta de política respecto ao conxunto histórico de Combarro. Se nos cae o símbolo, caíse nos edificio. E o símbolo está tocado. E o edificio está tocado. Ben, un programa de reactivación residencial, co fomento de uso residencial, de vivendas en ruína ou proceso en ruína, non me vou a estender porque quero axustarme o tempo. Eliminación do tendido aéreo de todo tipo de cables en toda a área de protección do conxunto histórico e definida como área de rehabilitación. Aquí xa hai un certo compromiso na reunión que tuvemos co conselleiro hai unhas semanas de abordalo para este ano e, se posible, por o ano que ven, polo menos estudialo este ano e aplicalo o ano que ven. Agardo que sexa así. A aplicación por parte do Concello de Pollo das recomendacións efectuadas neste informe detallado e moi ben elaborado do Seminario Carlos Velasco, en accesos, pero tamén en política turística,
Creación na Corporación Municipal de Pollo dunha concellería dedicada ao patrimonio cultural. Dixo o noso alcalde nunha reunión, é que xa existe, non se ve. Por lo tanto, hai que redefinila, non? En todo caso, se é que existe, non? Ben, esta é unha parte moi importante do plan e aquí os 2 ou 3 últimos minutos, non? O diseño e a aplicación nunha acción concertada do Concello de Pollo, da Diputación de Pontevedra a través do Padroado das Rías Baixas e de Turismo de Galicia dun plan piloto de excelencia turística, de turismo cultural para o conxunto histórico de Galicia que poida servir de modelo para a súa aplicación noutros conxuntos históricos, non? Que poida ser como un referente de promoción de turismo cultural de calidade como marca identitaria da Galicia singular. Isto de marca identitaria da Galicia singular, isto está no Plan Integral de Turismo que se presentou no 2014 ata o 2016. Bueno, desde a Solaina demos un paso máis, porque nos estudiamos o Plan Integral de Turismo. Eu, en particular, porque teño unha certa especialización en temas de turismo e de historia do turismo, estou traballando ahora bastante niso, non? E entonces lle propuxemos ao Goberno de Galicia, ao Parlamento de Galicia, se o ten a ben considerar, que crea a marca Conxuntos Históricos de Galicia Valor do Patrimonio Cultural Europeo, con esta ou con outra denominación, danos igual, non? Porque además non a temos registrada, é dicir, poden a usar se queren e se non utilizar outra alternativa. Por que? Bueno, esta marca e o Plan de Excelencia Turística para Combarro deben ligarse, desde o noso punto de vista, e financiarse con cargo ao recente Plan Integral de Turismo de Galicia 2014-2016. Para que vexades que non andamos no aire, en algunhas cousas así, pero noutras o vinculamos claramente a políticas e a instrumentos de políticas, non? E por que é importante esta marca turística? Por iso me quero salir de Combarro, non? Porque se nós vemos as guías de fins do século de turismo, de fins do século XIX, de principios do XX, e incluso de boa parte do século XX, non? Que eran moitos mellores que moitas das que se fan agora, que é o que nos aparece? Aparece o noso gran referente que é Santiago de Compostela, a Ruta Xacobea e a riqueza arqueológica, artística, histórica e religiosa de Santiago. Eu creo que é un acerto do Plan Integral de Turismo apostar por Santiago. Sendo de Vigo, o vou dicir, sin ningún reparo, non? Unha certa aposta tamén polo aeroporto de Santiago. Esperemos que non en detrimento dos outros, non? Nese sentido, creo que é un acerto. Pero isto é o único, desde o meu punto de vista, que hai de turismo cultural no Plan Integral de Turismo da Xunta de Galicia para o 2014-2016. Porque faltan os conxuntos históricos, e os conxuntos históricos, estas vilas pequenas, medias, Muros, Betanzos, Bayona, etcétera, etcétera, que Xan Carmona conoce moi ben nos seus estudios de historia económica, porque forman parte da xeografía urbana e desa Galicia que se proyecta ao exterior a través das actividades transformadoras, das actividades comerciais. Bueno, pois esas vilas eran referentes para o viaxeiro que viña de fora, porque emocionaba a súa presencia. Porque algunhas, como non ya tiñan elementos de arquitectura culta, ou como Bayona, ou porque as que non o tiñan un encanto especial, un modo de estar feitos especial, pese a pobreza das súas xentes e a calidade de habitación desas vivendas. Combarro aparece na guía Mondariz, Vigo-Mondariz, Santiago de 2012, unha das mellores guías turísticas da historia de Galicia, con fotografías. Esta aposta por estos espacios cualificados, referentes, que poidan servir para a excursión, para a viaxe a Galicia dunha semana, que completen ou complementen Santiago, non está na xenda dun plan que di e fala dos valores e dos recursos endóxenos de Galicia para facer un turismo cultural e turismo sostenible. Nós propoñémoslle que aposten a partir dos plans, porque ademais esa aposta sería unha aposta estratégica que levaría a facer políticas coordinadas. E podría ser, inyectando diñeiro correspondente, unha remoción por os plans especiales e as actividades económicas xeneradas, e uns instrumentos de control, porque se temos marca turística, se temos destinos turísticos nos conxuntos históricos, podemos facer unha política cualificada que nos debe a controles de calidade. Os controles que existen na actualidade, eu sei moi pouco diso, e aprendi moito da conferencia de Teresa, que lle agradezo, non? Sei moi pouco diso, pero a idea que me queda
está na liña do que eu tiña, non? Os instrumentos actualmente de control da conservación e da tutela non funcionan. Temos que pensar máis alá. Temos que facer ben desde a administración do patrimonio ou ligado co turismo unhas marcas de control de calidade. Temos que apostar por isto. Eu sei que isto non é fácil, non son inxenuo, creo que sei basicamente pouco, pero algo do que falo, non? Isto leva a un redimensionamento, a un tipo de políticas que non sei se estamos en condicións de facer. Creo que non, polo menos a corto plazo non, pero me parece que como aposta estratégica hai que facela. Entonces, ese capital cultural, ese patrimonio que está nos conxuntos pode xenerar rendas, e rendas de forma moi cualificada. E Galicia pode ser vista no exterior cos seus portos deportivos ben feitos, con súas cidades de turismo urbano, con súas gran cidade que é Santiago e con esos conxuntos históricos, como en parte Francia ou como en parte outros países onde levan facendo isto hai moitos anos. Crear unha rede que leve a instrumentos máis alá dos plans especiales locais e das rehabilitacións integrales locais, dentro dunha estrategia, dun plan estratégico para toda Galicia. Eu propoño así, con moita ambición. Sei que ten moito de ingenuidade, pero creo que se algo aporto a isto, a parte do mellor ou peor conocemento que vos podera transmitir de Conbarro, non? Por lo tanto, abre o lugar para o debate. Nada máis. Moitas grazas, Rafael, por ceñirte ao tempo e sobre todo por esta chea de opinións, sobre todo na fase, na etapa esta de que facer, porque poden, con pequeno esforzo, e iso agradecemento, poden ter un nivel de singularidade que o teñen, aunque sabemos que todos os conxuntos históricos de borde marítimo máis teñen tamén unha singularidade, pero poden ter un tema de singularidade, de proposta e de poñer aquí antes de exemplaridade. Tanto na forma de entrar no coñecemento do problema, pero pode ser de exemplaridade tamén as medidas para en situacións similares, porque eu penso que o expolio pasivo por a dezagadez das institucións sobre o tema dos conxuntos históricos, ese expolio por pasividade, por deixar de facer e deixar facer as dúas cousas, pois iso é realmente unha forma de expolio. Se trae consigo a pérdida de integridade daqueles valores de línea tradicional e histórica que ten un conxunto histórico, pois, lóxicamente, esa pérdida de integridade está cualificada, como xa dicía no artigo no colexio da revista nosa de Obradoiro, Rafael, no ano 92. Bueno, pois, gracias, doblemente, como che decía. Ahora entramos, eu penso que no acontecemento máis importante deste día e das dúas xornadas, que este debate que ademais preside Pejerto e coordina, que nos pode poñer a todos un pouco en orden de cara a debatir todas as ideas que se expresaron aquí. Se algún compañeiro que interviu, que está aquí presente, pero non está na relación da mesa redonda, por suposto que ten debera de estar aquí tamén na mesa. A imaxe de Conbarro no Peirao, vello. Se miña nai fotografiada por un americano. A xentes que pasa?
Sí, sí, problema, sí, no, sí. Sí, sí, sí. Esto que Carlos, tú quieres hablar 5 minutos? Sí, o primeiro. Es que tengo un examen a las 4. Sí, sí. Que fale e que se No, marche. sí. Eso, porque si no, esa es la palabra. Sí, sí. Y lo hago con el Acto sentar o precedente. A secretaria que estaba aquí metida, non? Non está, non foi metida, non? Bueno, vamos entonces imos a proceder ao debate e ás conclusións deste seminario. A mesa redonda ten un título un tanto longo, que balance sobre a pertinencia e eficacia dos plans especiais dos conxuntos históricos de cara ao recoñecemento, conservación e dinamización dos cascos históricos do borde marítimo galego e as súas relacións espaciais e especiais coa ría ou co mar, non? Creo que a das exposicións desta mañán, pois, é donte, pero hoxe centraremos na desta mañán, pois quedou clara a pertinencia deste seminario, sobre todo á vista do que está pasando en Combarro, e noutros sitios non, pero no programa, nos considerando na introducción do programa, insistíase na presión que sufren, non, os núcleos do litoral, e digo que, simplificando un pouco, que Galicia, o territorio galego, está entre dous extremos, o abandono non, no interior, quizá un día hai que facer un seminario sobre as aldeas, parroquias e logo concellos abandonados, e a presión que hai no litoral, non? Porque se seguimos así dentro de pouco, Galicia será non será máis que o eixo atlántico, ou pouco máis, non? Bueno, en todo caso, deixando aparte agora esta cuestión, pois, nas exposicións desta mañán, creo que sempre con Combarro no fondo, pois quedou clara unha cousa, que as leis non chegan, non? É dicir, que por moitas leis caixan, hai, digamos que, abusos e agresións, a veces moi graves ao patrimonio. Claro que, se non existisen leis, probablemente as cousas serían aínda peor, non? Bueno, indo un pouco do xeral ao concreto, pois Iago expuxonos non as diferentes medidas de protección do patrimonio, empezando pola 1926, que é moi interesante, hasta, sobre todo de 1972, cando Combarro é declarado conxunto histórico pintoresco. Teresa, pois, centrou a súa exposición no que son a xestión das cidades históricas, Combarro neste contexto de xestión das cidades históricas, e finalmente, pois, Rafael Vallejo, que leva moito tempo traballando para conservar Combarro, desde a Asociación da Solaina, expuxonos o estado, non, desta poboación, e tamén propuxo unha serie de medidas, non, para dinamizala e recuperar, non, e corrixir todos os atropellos que se fixeron. O parto de membros da mesa acaban de intervir, voulles dar a palabra de 5 minutos a aqueles que non falaron antes, Carlos Nardi e Alfonso Díaz Revilla, e despois vostedes poderán intervir nos debates. Tengo a palabra entonces primeiro Carlos Nardi. Non nos presento porque xa non son figuro no programa e xa son que están considerados. Bueno, ciñéndome al motivo de la mesa redonda sobre balance y eficacia de los planes especiales de los consultos históricos, ¿no? Yo creo que ya todo se ha dicho aquí, ¿no? Yo lo centraría fundamentalmente en 3 aspectos. Uno, el del ámbito. Teresa ha insistido sobre esto. Ayer se habló bastante también de la dimensión territorial que tienen los centros históricos, en donde el centro histórico no se entiende desde el emplazamiento, no son emplazamientos arbitrarios, son emplazamientos fijados por la propia naturaleza, ¿no? Y la protección no puede limitarse solamente al conjunto edificado, sino que el paisaje, el patrimonio industrial, tenía a la izquierda ayer a San Carmona, ¿no? Fuera de lo que es el centro histórico, ¿no? El borde de las rías, como la intervención de Enrique Seoane, ¿no? La ría como espacio
también del propio centro histórico y, por supuesto, las laderas de las montañas que están detrás de esos emplazamientos, ¿no? Por tanto, un debate, a mí me parece necesario, es el debate respecto al ámbito, en donde esos ámbitos de delimitación de esos conjuntos en los años 70 hoy son insuficientes para enfrentarse con lo que realmente es la protección de un centro histórico que tiene unas transversalidades que van más allá de lo que es el conjunto edificado y las protecciones que podamos hacer de los hórreos, os cruceiros o arquitectura popular. Esto es una de las primeras cosas que yo creo que han estado latentes y presentes en estos debates, ¿no? El segundo aspecto que me parece interesante es que Combarro no está en cualquier sitio. Es decir, Combarro está en un territorio en tensión, próximo a un área urbana como es Pontevedra, dentro de la parte septentrional de la ría de Pontevedra, en donde todo ese territorio parece tensionado ya desde los años 70 con unos usos que no son los usos tradicionales, fundamentalmente ligados a la segunda residencia, al turismo, ¿no? Que ha dado lugar pues, a la destrucción de otros núcleos o villas del mismo litoral que conocemos, tipo San Censo o tipo Porto Mouro. Trato de decir que no se puede proteger un determinado enclave a pesar de todos los valores ligados a unas actividades marineiras o de la propia agricultura, si no es en relación a una protección de un territorio mucho más amplio, ¿no? Por tanto, instrumentos que hacen referencia solamente a la protección de un centro histórico y ya independientemente del planteamiento de la ampliación del ámbito son totalmente insuficientes e ineficaces, ¿no? Por tanto, la escala de la protección de un centro histórico como es del Combarro, en donde la administración se ha puesto encima de la mesa varias veces intervenciones de la Consellería de Política Territorial, intervenciones sectoriales y además la Ley de Ordenación del Territorio de Galicia, que es del año 95, permite esta actuación de planes sectoriales independientemente del planeamiento urbanístico, ligados, por ejemplo, a los temas de los puertos deportivos, si no tienen otros instrumentos de escala supramunicipal que condicionen esos planes sectoriales o actuaciones, vamos a llamarlas también sectoriales, de la administración autonómica, con unos puertos deportivos fuera de escala, lo ha dicho Rafa Vallejo, que tiene la escala del propio centro histórico, ese tipo de protección es imposible, puesto que la Consellería de Política Territorial es una consellería fundamentalmente de intervención, de actuación inversora, ¿no? En donde, a pesar de que llevamos mucho tiempo defendiendo los temas urbanísticos como elementos integradores, sabemos ya hoy claramente que el urbanismo es una política sectorial más dentro de unas políticas más amplias. Y la única esperanza que tenemos dentro de esos territorios en tensión es que determinados instrumentos, como el que hacía referencia Yago Seara, pero que no es concreto en este sentido, como es el plan de ordenación litoral, sean mucho más concretos respecto a las intervenciones sectoriales que hay que hacer sobre esas franjas, ¿no? Las directrices de ordenación de territorio o tampoco el POL recoge la necesidad de hacer planes territoriales integrales, que es como se llaman en las directrices de ordenación de territorio los planes que cuelgan del modelo territorial para las rías. Lo decía ayer Quique Seoane, en Galicia tenemos espacios privilegiados que no existen en el mundo, como son las rías, que los estamos tratando de ordenar desde el planeamiento municipal. Esto es imposible. No es posible ordenar espacios frágiles
desde el punto de vista ambiental, desde el punto de vista territorial, desde un planeamiento municipal y mucho menos desde una parte de ese planeamiento municipal como son los estudios de detalle. Por tanto, hay un debate, independientemente del plan turístico al que hacía referencia a Rafa Vallejo, que es el debate de la planificación territorial. En las áreas metropolitanas, por supuesto, no de forma voluntaria, como recogen las directrices de ordenación del territorio, pero en otros espacios en tensión, como son estos espacios de las rías, más allá de las áreas urbanas, en donde hoy tenemos multitud de estudios que sirven para tomar decisiones estratégicas respecto a estos espacios que hay que proteger dentro de esos espacios, no son solamente centros históricos, son espacios libres, son espacios de valor ambiental como son las rías o son elementos con valor patrimonial como son los propios cascos históricos. La tercera y última reflexión que la ha expuesto claramente esta mañana todos los intervinientes es la transformación que se ha producido en los usos. Independientemente de que en Rinlo todavía hay un cierto equilibrio entre los usos tradicionales, los usos turísticos, todos estos territorios han sido arrasados por los usos turísticos, arrasados. Hoy es imposible, y no hablo solamente de esto, hablo a nivel de Galicia, es decir, el no entender hoy en Galicia de que muchos de los problemas urbanísticos que tenemos es como consecuencia de la destrucción de unas actividades económicas que sostenían tradicionalmente Galicia, pues no es entender mucho de las cosas que nos está ocurriendo por mucho de lo que cambiamos las leyes. Por lo tanto, hay un uso turístico que nos ha llegado de forma tardía, que nos ha llegado fundamentalmente a partir de los años 80, en donde el puerto deportivo no se explica si no es en relación a ese uso turístico, por lo tanto una intervención de la administración que transforma todo ese territorio en función de una infraestructura portuaria, en donde decisiones incluso de transformación de todo ese borde con infraestructuras viarias en general en todo el borde de las rías con nuevas infraestructuras que mejoran la accesibilidad de todos estos territorios están también relacionados con el uso turístico. Por lo tanto, la respuesta yo creo que no puede ser desde una administración sectorial como la turística, a través, evidentemente, si tiene mejora, a través de un plan integral turístico, unos protección de los valores culturales distinta de cómo se está haciendo. Aquí, hace 2 o 3 seminarios, tuvimos un debate sobre los caminos de Santiago y cómo el planteamiento turístico está arrasando con todo el planteamiento, digamos, territorial de lo que significan los caminos. Por lo tanto, es un lenguaje que se ha impuesto totalmente en Galicia y en donde es muy difícil ir contra él. Si estos planes turísticos no van ligados a unos planes territoriales para territorios concretos y evidentemente también económicos, ¿no? Me gustó la palabra que utilizó Ramón Villares ayer, la dimensión social del patrimonio. Yo creo que tenemos que profundizar muchísimo en la dimensión social del patrimonio para que ese patrimonio sea protegido por los propios habitantes. Por poner, y termino con esto, un ejemplo. En Galicia el monte no se conserva si los propios habitantes no ven una rentabilidad económica en la protección del monte. Los cascos históricos no los protegemos si los propios habitantes no se sienten identificados con esa protección, ¿no? Por lo tanto, las cosas que estoy diciendo son obvias y de sentido común, pero seguir limitándonos estas protecciones en el lenguaje patrimonial, somos de la sección de patrimonio, en el lenguaje urbanístico ligado a los planes especiales y no introduciendo otro tipo de lenguajes más amplios para saber lo que está ocurriendo en esos territorios, pues es fracasar, ¿no? Y yo creo que tendremos que ser conscientes. Yo le proponía ayer, tenemos un debate en la sección de patrimonio sobre lo que hacemos el año que viene. Yo le decía a Yago, ahora tendremos que hacer algo sobre el patrimonio y turismo, que realmente es lo que está basando realmente todos esos temas patrimoniales, ¿no? Muchas gracias.
Moitas gracias pola brevedade e, sobre todo, claridade na exposición. Agora, ten a palabra Alfonso Díaz Revilla. Eu creo que Carlos acertou de pleno, digamos, nas súas apreciacións, non? No sentido de que eu creo que un pouco recolle tanto que se falou onte como se veu falando hoxe pola mañá, non? No sentido de que, digamos, os aspectos que teñen que ver ca protección e a recuperación do patrimonio, digamos, nunca poden ser entendidos exclusivamente dentro da esfera local, non? E, polo tanto, repensar os ámbitos é un elemento dos máis importantes. E, efectivamente, non somente repensar os ámbitos desde o punto de vista tamén patrimonial, paisaxístico, destas cuestións, sino desde o punto de vista social e basicamente económico. Porque o que estamos vendo e o que hoxe tan magníficamente nos mostrou Rafael Vallejo en relación ao Tinglao de Combarro é, basicamente, a perda do seu rol, a perda da súa base económica tradicional. Onde están as funcións mariñeiras, onde están aquelas hortas que foron ocupadas por edificacións na beira das estradas. Por lo tanto, efectivamente, eu creo que, basicamente, o elemento principal que temos é o tema de discutir e repensar este ámbito, pero non entendendo como un ámbito espacial, un ámbito que podemos chegar a delimitar nun plano, senón unha reflexión máis profunda. Dito eso, digamos que eu creo que é un elemento central, eu creo que sí que tamén existen, digamos, unha serie de factores que sí que axudarían a un proceso de valorización do patrimonio. E ontre, Carlota o explicaba perfectamente en Rinlo, ou planteaba o problema en Rinlo, que é o tema de acabar, como se dixéramos, unha certa normalización desde o punto de vista, digamos, patrimonial, desde o punto de vista do estatuto patrimonial, que as legislacións, as convencións e todos aqueles organismos aos que nos estamos referindo cando falamos de protección do patrimonio, nos aportan, non? Veo tamén aí a Miguel Reimúndez, e tamén, digamos, sería tamén, digamos, ese mesmo aspecto, non? Eu onte facía, digamos, mentalmente saber cantas vilas destas que estamos falando do borde litoral temos, digamos, declaradas BICs, digamos, a máxima nivel de protección na provincia da Coruña. Lógicamente non vou a contar Betanzos, que é unha cidade, non vai ser que os Betanzos se me ofenden. Temos 3 vilas declaradas BICs no ámbito da provincia da Coruña. Muros, Noia e Corcubión, ningunha máis. E podemos empezar a producir unha reflexión sobre 15 vilas máis que algún tipo de estatuto, dentro do punto de vista, digamos, da súa visualización naqueles ámbitos, naqueles foros, que sí que merecerían ter a menos consideración. Podemos falar de Mugardos, podemos falar de Rianxo, podemos falar de Padrón, podemos falar de Pontedeume incluso, podemos falar de Redes, podemos falar de Ares, podemos falar de Porto de Bares, do Barqueiro, de Ortigueira, de Cedeira, de Laxe, de Muxía, de Porto do Son, da Pobra do Caramiñal. Ninguna destas vilas, que son 15, teñen ningún tipo, digamos, de tutela, ningún tipo de categoría, digamos, dentro do punto de vista, digamos, do que podía ser, digamos, unha legislación de patrimonio que, digamos, as visualice, ainda que só seña, digamos, no listado das vilas un nivel de protección suficiente, non? Por lo tanto, reflexionar sobre o ámbito, para mí, eu creo que é un dos elementos principales. Non podemos entendelo, digamos, como un problema de protección desde o punto de vista da escala local, lóxicamente, e debe de producirse esta reflexión un espacio máis amplo. Como tamén, digamos, nos exemplos que nos mostraron Carlota e, digamos, Rafael, tamén cabe unha primeira reflexión dentro do ámbito local. De que maneira, digamos, cando se planifica, cando se fai unha intervención do conxunto do municipio, o papel desos conxuntos xogan ou non xogan, digamos, no proceso de articulación territorial do conxunto do término municipal. Tanto, creo que ese é un tema importantísimo. O mismo que tamén sacaba, digamos, Carlos Nardiz indirectamente, e que onte tamén eu creo que foi un dos temas que, ao final, deu máis xogo no debate último, que é o tema do marco competencial. Sempre a costa sempre foi un punto de encontro de competencias, de punto de encontro de medios, a terra ao mar, a espuma blanca que alguén falaba, a línea blanca, que alguén falaba dela.
ese punto, digamos, ese marco competencial, tamén, digamos, é un elemento que debe abordarse dentro do punto de vista, digamos, de, bueno, unha visión do territorio agregada, non compartimentada, non? Dito isto, e por último, digamos, é como unha especie de reivindicación desde o punto de vista disciplinar que, vamos, eu creo que teño a necesidade de producir, sí que valoro, digamos, que os plans especiais, unha vez que hemos, digamos, incorporado a coctelera todos estes elementos, sí que teñen, digamos, sí que son elementos que teñen que ter unha capacidade e unha eficacia que debe manifestarse nas políticas de recuperación, non? Eu, digamos, sempre confío, digamos, de que a planificación urbanística sempre, digamos, é capaz de xenerar proxectos complexos onde, digamos, a concertación, a temporalidade das cousas entran en xogo, non? Mais alá, digamos, de intervencións puntuales que de alguma maneira, digamos, teñen unha escasa capacidade para irradiar. Por tanto, eu creo que, digamos, que o plan especial sí que é un instrumento, digamos, válido desde o punto de vista, digamos, de acción. Pero isto é como quen diseña un destornillador. Pode facer un mango perfecto, pode facer un destornillador estupendo, pode facelo adaptado á mao de quen ten que executalo, pero se quen ten que executalo non o colle ca mao e a tornilla, e aprieta, digamos, e ensambla as pezas, digamos, realmente o destornillador estará toda a vida encima dunha mesa e, digamos, de alguna maneira, digamos, será un obxeto bastante inútil, non? Por tanto, eu creo que, digamos, estos serían os temas, eu creo que son os temas do debate. E non quería deixar pasar unha reflexión que eu tamén quero meter neste debate, que sacou, digamos, no último momento Rafael Vallejo, non? Que me parece completamente provocadora, non? Que yo diga, non? Que é o tema de que pasaría se os ciudadanos de Combarro decidiron que aquelo non fora conxunto histórico artístico. Que sería, digamos, da dimensión social do patrimonio que agora se acaba, digamos, de apuntar, non? E como, digamos, seríamos capaces de enfrontarnos a ese conflito. Tío, plantexas, eu creo que das unha alternativa. Lóxicamente, esa dimensión social do patrimonio debería ser asumida polas institucións dunha maneira moito máis firme, non? Pero, efectivamente, é dicir, en presenza, digamos, de unha situación de rechazo que non é, vamos, da miña experiencia, nunca é unha experiencia que eu haxa percibido, non? Todo o contrario, pero que, digamos, que efectivamente sí que introduce aquí un elemento de debate que eu creo que é bastante significativo, non? Que pasa se a xente decide que non é un conxunto histórico, non? Eu creo que eso foi un peche bastante provocativo e que creo que debe dar xogo no debate, non? Nada máis. Bueno, pues gracias tamén a Alfonso Díaz Revilla. Entonces, agora teñen a palabra vostedes, a persoa que queira falar, pois que levanta a mão, non sei se habrá algún micrófono por aí para... Sí, sí, xa. A ver, encarna. Bo día, Rafael. Rafael, non é para que choremos colectivamente, pero algunha das fotos que puxeches de Combarro se poden ver desde fai 3 anos perfectamente en Santiago de Compostela, con un plan especial aprobado, moi ben xestionado na súa rehabilitación e saturado de turismo, pero sin decisión política de usar a cidade convenientemente. Por lo tanto, isto é un exemplo clarísimo de como, efectivamente, eu coincido contigo que un bo plan, se non está ben xestionado, pode ser un marco precioso, pero non ten cuadro. E a xestión é fundamental. Eu fun xestora, non técnica, de abaixo arriba e de arriba abaixo. É dicir, é un traballo diario cas persoas. Esas persoas que o millor inmediatamente non aprecian o seu patrimonio. Porque, e te lanzo unha pregunta, nesa cuestión que lanzaches ti tan provocativa que a mí me parece, efectivamente, tú te pensas que en Pollo poden pensar que o seu patrimonio é valorable cando o exemplo das autoridades está en Sanxenxo? Cal é o exemplo triunfante de Galiza? Sanxenxo. Todo destruído. As persoas que contribuíron a esa destrucción elevaron a súa categoría profesional, subiron de cargo. Ali a sociedade se comporta como sociedade VIP. E, por lo tanto, ese é o exemplo triunfante. E agora lle vamos a pedir ao resto da xente que non mire para aí.
pero se está ao lado. Se está ao lado. E iso é o que hai que ser. É o modelo no que se ten que convertir Galiza. Entonces, é moi difícil que tú lle pidas a xente, sin ademais non pos instrumentos para que reflexionen, que seña outra cousa. E nos sitios onde se conseguiu, creo que hai exemplos en Galiza, onde facer as cousas moi ben e onde mirar, é porque efectivamente a xente, desde o seu, o valorou e veu que aquilo significaba non só mellora económica, social, sino tamén cultural e de vida. Nun país que é un problema gravísimo que ten que non ten mocedade. Por lo tanto, é un problema moi grave. Porque a partir dunha determinada idade é moi difícil non conservar o que tes, é dicir, non ser conservador ou conservadora. E, ademais, eu creo que no caso de Combarro, tú poñías esa imaxe preciosa desa muller no Peirao. Efectivamente, esa imaxe desapareceu cando, por decisión e decreto do dictador, se colocou ali ao lado Ence, porque a ría de Pontevedra deixou de ter esa función. E iso tamén teñemos que reflexionarlo. Entón, eu te lanzo a pregunta, e non se pode, desde a calidad, que é o único co que podemos competir, recuperar os seus novos? Calidade, que é o único a calidade. Porque, efectivamente, en Muros hai unha lonxa que aínda funciona. Aínda funciona. E ten descarga e económicamente sirve. Claro, xa non hai 8 fábricas de conserva. Por tanto, xa as mulleres de Muros non son as que marcan a elegancia en tecidos de Galiza, como foi no seu día. Porque non hai esa contribución económica. Pero eu, por exemplo, vin en Bretaña como a prisión de París, con bastante máis barcos do que aparecen aí, non significa que Bretaña non siga ofertando actividades de calidade non só no turismo, na agricultura, na gandeiría, na pesca e na gastronomía, en todo o que hai. E carga de traballo con salarios dignos. Entonces, esa reflexión e a pregunta e o invite que te quero lanzar desde a túa situación, que foi moi provocativa, e o mellor, Carlota, ten razón, ese é o noso futuro. En Galiza só se pode xogar ca calidad. Só ca calidad. E a calidad temos en nos mesmos. Evidentemente, formándonos, aprendendo, todo o que queiras, pero non o modelo de Sanxenxo, que de calidad non ten nada, só de degradación, incluso ética e moral. E o coñezo ben, o coñezo bastante ben. E sin ir tan longe como en Bretaña, ou mellor en Asturias, tamén temos algún exemplo de como se... E están ao lado, están ao lado. E, ademais, agora, con esa vía de alta capacidade, chegas en nada. E aí tamén demostran como a calidade pode ser un elemento fundamental. E o mellor dar un salto, porque como está todo inventado, dar un salto. Pero fai falta moito, porque Santiago, que era o exemplo de calidad, e a porta de entrada a Galicia, está completamente deteriorado e degradado. E creo que pouca xente reflexiona, a veces Iago e eu, cando nos atopamos tomando café ali na Alameda, bueno, a cafetería da Alameda non que non vamos, digo, non paso. E esta mañá, pero non estiveches, Gracias, Encarna. Que suscitarme dúas cuestións que vou a contestar brevemente. Unha delas é que estaba tamén no que dixo Teresa, ten que ver coa administración e coas competencias, é o papel que teñen que asumir os concellos cando hai unha declaración de plan especial. Que é o custo político que teñen que asumir. E por que se teñen que enfrentar a uns paisanos que viven a declaración patrimonial como unha restricción. Porque, como sabedes perfectamente, cando hai un BIC, cando hai un ben patrimonial, hai unha dupla propiedade. A do particular e a da sociedade que se arroga dereitos sobre ese ben de fruición colectiva, non? De acordo? Por lo tanto, o teñen complicado. Entón, unha das preguntas que lanzo tamén por o debate global é si a xestión con esa doble papel que ten de conservación de posibles transformacións ten que ser municipal. Non sei se isto cabe pensalo ou non cabe pensalo, pero me parece que é un elemento que está influindo na práctica. Por o alcalde de Pollo, por os concelleiros de Pollo, asumir a esta xestión de día a día, aínda que tuvesen, supoñendo, unha vocación tremenda, que ti conoces ben pola xestión política, cos ciudadanos, exixe moita dedicación, moito entrar nas casas, moito debatir, moito tal, porque hai unha restricción na práctica. E además hai un elemento de tensión estructural que saleu no de Muros e que sale no de Combarro. Temos un problema que as casas de Combarro son pequenas. Non chegan a 50 metros nalgúns casos.
E, polo tanto, mellor había que pensar nun redimensionamento global para dar resposta ás aspiracións de vivenda. Pero este é outro tema. Quero dicir que, por unha parte, me plantea iso. Se o ámbito local é o axeitado para a xestión dos plans e o controle, a supervisión e o seguimento posterior. Porque os instrumentos que sirven, tamén na explicación de Teresa, está moi claro, están estas comisións de seguimento dos plans. Aí que é o que se ve. Son comisións formais. O que chega pola vía do expediente. Se non vamos máis alá, é unha cuestión formal. Este expediente sirve ou non sirve? Lo aprobamos, punto. E o que está pasando ao lado diso? E os expedientes que non chegan? O que está sucedendo? Todo o que está en Combarro non pasa, lóxicamente, pola comisión, pero vese. E se pasa é porque quen ten a tutela inmediata é o Concello. Pasa isto noutros conxuntos históricos, noutros concellos. Hai que pensar nunha supervisión máis activa que sustituya ou que complemente de forma moi efectiva ao nivel municipal. Esta é unha das preguntas que eu lanzo para o debate global. Non? Eu non teño resposta, non o sei francamente. En segundo lugar, o que estipo a aposta da calidade, a diversificación das actividades, etc. etc. Isto non é fácil, porque, claro, eu, cando vexo os procesos no territorio, vexo a xente concreta, e cando, aunque son crítico con este tipo de actividades turísticas mal motivadas e mal realizadas, penso na xente que está detrás, que son meus veciños, non? E pasan do sector primario máis elemental a facer unha actividade empresarial, entre comillas, non? Onde está a formación aí? O marxen da valoración que teñan con respecto á súa casa, ao seu patrimonio. Actúan, nalgúns casos, e o das sardiñas non dicen tal. Eu pesquei algunhas veces, fui a pescar sardiñas, non? Afortunadamente no barco que iba eu non tiraba dinamita, pero sentía ao lado. E actúan desta forma compulsiva que actúan no sector primario os mariñeiros, que pensan que é unha cousa que se non o pescas ahora non o vas a pescar. E dar o salto de aí a algo superior non é fácil. Isto implica que temos que ter todo un sistema de formación que pense neste tipo de cuestións e poder ver de implementalo. Non se dá o salto á calidade de forma fácil. E que hai posibilidades de diversificación? Sí, pero como decías ti, hai exemplos nos que esta especialización en turismo de masas nos está servindo de pauta. En segundo lugar, xa acabo, ven os exemplos do lado. Se este home abre un negocio desta forma e pode ocupar máis espacio sin que ninguén lle diga nada, estás ganando unhas rentas extraordinarias, por que eu non vou facer isto? E, polo tanto, un dos problemas que teñen os lugares turísticos é esa especialización excesiva arramplando co demais. E que pudera inducir diversificación, pero non sempre. Rafael, quería tamén... Sí. Vamos a ver, eu estou totalmente de acordo co que estuvo a falar ora Encarna, non? Pero eu penso que, e o que falamos antes da dimensión social que recordou o profesor Villares onte e ora rememorado por Carlos Nave. Pasa que, con todos os respetos aos amigos, o valor social do patrimonio eu quixen matizalo con ideas que estaban expresadas nos textos legais. Desde que é un ben do tesoro artístico dunha nación, 1926, na lei que estamos ali, hasta un tema de considerar como patrimonio cultural, ben de interés cultural, salto cualitativo, e a Constitución obrigar a posibilitar sempre o acceso á cultura como expresión e vivencia da liberdade, textualmente, ferramenta da verdade, aí se establecen dúas tensións, que, desde logo, dentro dese factor social do patrimonio, son os propietarios dos edificios, pero que, ademais, hai que velos tamén, porque, eu fago un paréntesis, en Combarro, os propietarios dos edificios alquilan e esos arrendadores son os que están facendo dos toldos, eliminando os espacios. Ben, e despois están, dentro de outro senso, estamos os que ven polo turismo, que sería unha forma degradada de acceder á cultura, en este tipo de modelo turístico, ou outros que
que poden ser propiamente de Combarro ou non, dentro dunha comunidade espacial como é Galicia, que ten unha autonomía, que ten de momento un goberno, etcétera, etcétera, autonómico e tal. Entonces, como conciliar esos dos aspectos? Eso está moi ben expresado na propia Constitución, no propio Estatuto de Autonomía e, por suposto, na Lei de Patrimonio Cultural deste sector de competencia e da administración. Por lo tanto, pido que non se perda esa... Porque a mellor os de Combarro non queren manter eso, pero a mellor hai un certo contingente de xente, honorablemente, respetando, por suposto, esos intereses desos propietarios, que son, ao fin e ao cabo, os que son os propietarios, pero, además, os usuarios, pois teñen que conciliarse eso, porque es que, senón, non rompe este Estado de Dereito democrático e social de cara ao tema de acceso á cultura. Porque acceder á cultura non é acceder físicamente, e acceder ao disfrute, etcétera, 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 que trae consigo e evoca e comunica os feitos culturales. E estamos falando non de conxuntos históricos, non estamos falando desto, de monumentos, non, estamos falando de ben de interés cultural, que a sociedade, en un acto de inteligencia colectiva, decide conformar eso. E hai que situarse aí. Eso sí, hablando en serio e en calidade, como reclamaba antes Encarna, non? Bueno, hai outra palabra pedida. Agradecese a brevedade tanto dese lado como deste, para que poda intervir a maior parte posible de asistentes, non? Bueno, agradecerlle a Rafael a reflexión que fixo sobre Combarro, en realidad sería aplicable a casi todas as vilas do litoral de Galicia. Solo que con unha pequena diferencia. Combarro ten protección de casco histórico e, polo tanto, o que se fixo alrededor sucediu alrededor. Na maioría das vilas sucediu encima, literalmente. Entonces, esa trama que, ao mellor en Combarro, adquiría unhas características pintorescas e foi protegido, tamén existía na maioría das vilas, como resaltou un pouco Alfonso. Pois, nesa maioría desas vilas, desapareceron sepultadas pola presión inmobiliaria, pola política e fundamentalmente non polos paisanos, aos que se culpabilizan en exceso por anécdotas que añadiron unha planta á súa vivenda unifamiliar, casi sempre actuacións bastante anecdóticas, casi todas reversibles. E o principal actor en época democrática da destrucción do patrimonio e da costa foi as institucións públicas, é dicir, mediante proxectos que agora empezamos a ver os resultados deles, desde a Dirección Xeral de Costas, desde Portos de Galicia, desde multiplicidade de institucións que abordaron sempre o tema como eu adjudico esta obra e construía, e se despois, se os resultados son malos, que a maioría dos casos son, despois xa non laiaremos, e laiámonos sempre a posteriori, co cemento ali botado. Jamás hai debate, nin participación, nin análisis das propostas, nin nunca están respaldadas esas actuacións nun análisis profundo e serio e riguroso a largo plazo. Nunca teñen necesidade de presentar, unha administración actúa impoñendo, jamás ten necesidade de justificar nada. Un simple particular para unha simple intervención nun núcleo ou nun galpón ou nun tal, ten que presentar infinidade de papeles, pagar tasas indeterminadas, un montón de problemas. Unha administración impón e punto. Axudica, construyese e despois, cando os resultados son pois desde un espigón que move as mareas de toda unha ría e despois aparecen os problemas ou outra serie de multiplicidade de problemas que aparecen despois a posteriori, ai, pobriños. Pois pobriños non, teñen o deber e os ciudadanos temos a exixencia de exixir un pouco máis de rigor á hora de actuar. É dicir, é un pouco máis de longo plazo. E precisamente, non hai nin 20 anos que a maioría das destruccións da costa se fixeron. Están aí. No resto de vilas, o que apuntaba Alfonso, quer dizer, hai 3 cascos históricos, pero é que a maioría das vilas eran así, e foron destruídas. E agora, igual nos lamentamos. Gracias. Alguén quere... Bueno, eu simplemente un apunte.
Isto, a mí non me gusta normalmente facer unha distinción entre a xente e os políticos de turno, porque normalmente compartimos unha mesma cultura. Unha mesma cultura, temos unha mesma socioloxía, unha mesma cultura política, non? O que eu me planteo aquí en Galicia, se temos unha cultura do territorio, que eu creo que vai por onde vai a reflexión de Nardiz, e polo tanto, se temos a cultura suficiente para traducila en instrumentos efectivos, para planificar de forma integral o territorio. Teño miñas dúbidas. Iso, claro, tradúcese en que a oferta política non a ten, posiblemente, pero tampouco o vexo que a teña a demanda social. E deixo aí. Non, sí, eu creo que o tema competencial é un dos temas, o tema competencial e das legislacións sectoriales é dos temas máis complexos, non? Eu estou recordando agora unha tesis doutoral que se leu non hai moito na Escola de Coruña, de Cristina García Fontán, onde planteaba o tema dos elementos estructurantes, non, que estructuran o territorio de Galicia, e realmente, digamos, todos os elementos estructurantes, universidades, aeroportos, autopistas, estradas, tal, fixeronse sen ningún tipo de planificación previa dentro do punto de vista dunha lectura do territorio. E agora, cando hai un ano, nos aterrizan unhas directrices de ordenación do territorio que de alguna maneira marcan ou establecen, digamos, un escenario dunha xerarquía, digamos, de modelo de asentamentos ou, digamos, bueno, como dixéramos, casi o que nos ofrecen é o dibuixo do territorio actual, pero non o diseño do territorio actual, non? Por lo tanto, efectivamente, eu creo que cando se planteaba este tema, e eu creo que o tema de Combarro, como outros que estivemos vendo onte, é bastante paradigmático, o tema destas confluencias competenciais, o tema das legislacións sectoriais, son, digamos, os elementos, podemos dicir, os enemigos públicos números 1 dunha reflexión global sobre o territorio, que creo que é necesaria, non? Sí. Bueno, Carlos. Vamos a ver, los temas que has planteado y que acaba de, tanto Rafa como daría mucho de sí, ¿no? Hay una demonización de las actuaciones de la administración sin el apoyo de la planificación. Un poco por ahí es, yo creo, por donde ibas y por donde intentaba también ir Alfonso, ¿no? Posiblemente la gran planificación en España, y la podríamos llevar hasta el siglo XIX, ha sido la planificación sectorial, o de carreteras, o de puertos, o de obras hidráulicas, a la que se sumó la autonomía a partir de los años 80. Hay una planificación de puertos deportivos, hay una planificación de transformación de los puertos ya desde los años 80 en Galicia y con las intervenciones que habría que hacer. Por tanto, responden a decisiones o hay una planificación desde el punto de vista de costas. El otro debate que plantea Alfonso es si esa planificación debe de ligarse a la planificación territorial. Cuando uno mira el instrumento que son las directrices de ordenación de territorio, que en Galicia empezaron a elaborarse en el año 2004, y veis cómo han ido cambiando los documentos de la planificación de las infraestructuras, os dais cuenta inmediatamente que para ese modelo territorial que se plantea en las directrices de ordenación de territorio, la planificación de infraestructuras no tiene ningún interés. En la medida, por ejemplo, el primer documento que se hizo en el 2004 a nivel de avance recogía todo lo que se llamaba el Plan Galicia. Luego vino el gobierno posterior de la Xunta y modificó a través de un nuevo plan. El documento de las directrices simplemente cambió los planos. El documento actual de las directrices de ordenación de territorio modifica, por ejemplo, los planes de infraestructuras, de carreteras, y la planificación sectorial la lleva a las directrices de ordenación de territorio. Es decir, no hay ningún planteamiento, si en otras comunidades autónomas, por ejemplo, el País Vasco o Andalucía, no hay un documento con las directrices de ordenación de territorio, está recogiendo directamente la planificación sectorial de las infraestructuras y metiéndola en unas directrices de ordenación de territorio sin ser conscientes de los efectos territoriales que provocan esas infraestructuras y utilizando lenguajes como que todos los gallegos tienen que estar a 10 minutos de una autovía, lo cual es una auténtica locura y una auténtica barbaridad. Por tanto,
no hay planificación de infraestructuras ligada al territorio, pero sí hay intervenciones de las propias infraestructuras. La Jefatura de Costas ha construido paseos marítimos por el litoral, Puertos de Galicia desde los años 90 ha transformado todos los antiguos puertos en puertos anteriores pesqueiros en puertos deportivos, ¿no? Por lo tanto, es una planificación orientada en ese sentido, pero que no tiene nada que ver con los planteamientos territoriales, ¿no? Que aunque tengamos los documentos hoy de la Directriz de Ordenación del Territorio y del Plan de Ordenación del Litoral, cada cosa va por un lado, ¿no? Y quería finalmente, perdona, Iago y Pejerto, sobre el tema de las demandas. Es decir, la administración autonómica o estatal no son unos señores que están allí que se les ocurre planificar unas cosas en función de la visión técnica que tiene el territorio. Están respondiendo a demandas sociales. Es decir, el que en San Censo, en Combarro o en Noia se amplíe el puerto deportivo correspondiente o se amplíe el aparcamiento, responde a una demanda que les llega de abajo arriba. Gran parte de la planificación en Galicia es de abajo arriba. Por lo tanto, están respondiendo muchas veces a esas demandas de abajo arriba de los propios ayuntamientos, ¿no? Encarna, que ha vivido la realidad municipal, diciendo que tiene duda respecto a esto. Posiblemente sea una confluencia entre de abajo arriba y decisiones que se toman de arriba abajo de la propia planificación sectorial porque se quiere invertir y porque se tiene capacidad económica en todas cosas que ha habido hasta hace poco, desde inversiones en de los correspondientes fondos europeos. No, primero. Yo quería comentar un poco en relación con esto que ya se ha hablado en estas dos jornadas sobre el tema del ámbito, pero sobre todo desde el punto de vista de estos conjuntos históricos en los bordes del litoral, cómo se actúa en base a la colonización del territorio. Por una parte se consideran como recintos cerrados, sin embargo, luego parece que se trata de ganar, colonizar no tanto el territorio terrestre, sino el territorio marítimo con ciertas actuaciones. Lo veíamos ayer con el ejemplo de Muros que ponía Alfonso Díez y en este caso con Gombao, llegando hasta límites casi insospechados en el cual parece que no se generan discrepancias porque de repente una playa se convierta en un areal para un aparcamiento de coches, independientemente que luego se maquille con ciertas reformas y convertirlo casi en una plaza. Me gustaría un pouco que reflexionarais sobre este tema. Ben, outro membro da mesa ou da sala pode contestar a isto, non? Vamos a ver. Os contidos da lei son sabios porque recollen, se supón que os estudian, os traballan, os reflexionan, os debaten en unhas comisións onde está representada a sociedade, en este caso do Estado español ou de Galicia, e sale ao final un tema que a priori hai que ver que pode ter certas cuestións de índole positivo, non? E algunhas modificables, porque é un instrumento, unha ferramenta. A lei é sabia, dice que todo inmoble declarado conxunto histórico debe determinarse a súa contorna. Ben, podese heredar. Por que se puso esa lei, ese artigo? Porque había moitos conxuntos históricos que se herdaban anteriores á lei de 1975. Dicía, bueno, pois definamos. Pero nas declaracións xa ten que vir novas, tería que vir esa comprensión de que o ámbito e o que eu definía antes como ambiente, ámbito e ambiente, que son o completo, que é dentro do territorio que sostén a ese elemento de ben interés cultural de índole territorial e dimensión territorial. Bueno, si eso se toma en serio, que ben o decía onte Alfonso, ese aspecto, pois non habería estos problemas, non? Porque o que se veiu facendo foi poñer unha relación, aquí chega hasta o mar, hasta a ría, e o que pasa na ría xa non está protegido.
Eso non foi intencionado, eso foi unha especie de deficiencia disciplinar que se tiña en ese momento cando se fixo a determinación da limitación, non? Por eso, ben, si esa se complementa, e hai xa exemplos que desde a anterior legislatura, do equipo anterior e do equipo actual, ven desenrolando sobre o tema dos camiños de Santiago, unha cousa é a traza, unha cousa é o que sería o espacio máis influinte desa traza, que sostén a esa traza, e depois hai un territorio histórico que vai soportando a unha escala maior, a unha dimensión maior, a seu paso polo territorio e a paisaxe, ese conxunto histórico. Bueno, este modelo, dende logo, debe de intentar reintroducirse na revisión dos planeamentos especiais. E o tema de unha declaración nova ten que estar incluído. E despois, con respecto ao tema do sistema territorial como de comprensión e defensa del para comprender os distintos aspectos negativos que están tendo os conxuntos históricos, isto xa é un tema debatido nos anos 70 e tantos en Italia, que chegaron á necesidade de implementar e completar e combinar o planeamento específico sectorial dun conxunto histórico e o tema de ámbito territorial. E por eso tamén está recollido esa simbología, esa intención tanto na lei galega como na lei do Estado español. Que outra cosa é que este executada e derivada, esa é outra cosa. E depois o tema das infraestructuras e o plan de infraestructuras, en Galicia temos o Directriz de Ordenación do Territorio, temos o POL, temos a lei da paisaxe e temos a adhesión ao Convenio Europeo da Paisaxe. Son 4 documentos de enorme importancia que orientarían toda unha serie de políticas territoriais como se está demandando. Pero eu creo que a voluntade, non sei de que, do sistema, decíamos cando estábamos na universidade, xa moitos anos, non sei, que hai unha decisión de que o planeamento se faga de facto. E poño un exemplo que sufriu Galicia nos anos 85, 80, antes da autonomía, na preautonomía. Estaba ao mesmo tempo levándose adiante o Plan Director Territorial de Galicia. E, por outra banda, estaba funcionando xa o primer proxecto de autopistas de Galicia, de autopista de Coruña. Intentábase converxer, había algunhas persoas do Colexio de Arquitectos que estábamos na línea de que había que converxer esas dúas plantexamentos e relativizar a ese estudio e ese documento de Directriz de Ordenación do Territorio de Galicia ao tema desa gran infraestructura de norte a sur de Galicia. Adiante foi a autopista. O Plan Director Territorial foi desvanecéndose pouco a pouco. E eu penso que, a partir de aí, ese é o modelo que vamos facendo. Unha cousa é facer planificacións tipolóxicas e outra cousa é facer unha planificación onde esas cuestións tipolóxicas estén incluídas. E iso sí, o que non hai voluntad ou capacidade, de mellor, de poder facelo, de facelo. Mira, Sí, bueno, intentarei ser breve. Vamos a ver. Eu creo que unha cuestión, claro, Combarro é excepcional dentro dos núcleos históricos de Galicia, litorais, porque conserva contacto co mar. Un contacto privilexiado, fermosísimo, tal. O 90%, bueno, podemos identificar 80, 90 núcleos, vilas, aldeas en contacto co mar, teñen alterado ese contacto por paseos marítimos e accesos portuarios. Ás veces a unha escala que fai insignificante o núcleo histórico, ¿no? Entonces, a miña cuestión é, bueno, é unha barreira funcional e unha barreira material. Unha distancia, pero tamén unha barreira no que respecta a usos, ¿no? Tendo en conta que eu creo que compriría definir antes o obxecto, non? Definilo, pero os límites, se queremos falar de núcleos históricos litorais. Non sería necesario ver
antes de pensar como se xestiona o núcleo con un plan especial ou metodoloxías de xestión necesarias despois da aprobación do plan especial para que non sexa un papel mollado, non sería necesario ver que facer con esas enormes esplanadas de formigón e de asfalto que distancian a veces máis de 100 metros os núcleos, estou pensando, Escarabote, non? Os núcleos en principio históricos da lámina de agua. Porque inventar novos usos que leven a vida de un lado a outro, non? Desde o mar hasta o núcleo. Ou desmontar esas infraestructuras. Porque senón creo que a especificidade que teñen os núcleos do litoral non existe hoxe en día. Haberá que recreala porque non existe. Gracias. No sé, pero algo se ha hecho, ¿no? Y además con decisiones a veces acertadas. Fisterra podía ser acertada, Musía podía ser desacertada, en donde la propia administración, a partir de mediados de la primera década de este siglo, intentó reurbanizar esos espacios como espacios públicos, muchas veces ganados al mar, y tú conocerás actuaciones, ¿no? El error está antes, es decir, el error es esos rellenos que se han hecho fuera de escala, evidentemente no es el caso de Combarro, ¿no? Pero separando lo que era la relación de esas villas con el mar, ¿no? Y haya habido una actuación sectorial, yo digo muchas veces demandada por los propios habitantes, ¿no? Como consecuencia de la transformación de los usos, ¿no? En donde ha actuado la administración, en este caso de puertos, con rellenos que nunca se debieron hacer, que se han hecho en Galicia y que no se han hecho igual en Asturias, conocen los puertos asturianos, o que no se han hecho en el País Vasco, si conoces también los puertos asturianos, ¿no? Pero no pienses que solamente esas infraestructuras viarias y portuarias han roto esas relaciones con el mar, ¿no? La edificación de cómo hemos construido esas periferias es brutal. En esas fotos que ponía César o que Enrique terminaba el otro día, ¿no? No solamente la escala del centro histórico, es la escala de los desarrollos urbanos alrededor de los centros históricos, que han convertido los centros históricos en unas islas con unas tipologías de edificación que no tienen nada que ver con las tradicionales. Muy interesantes en algunos casos, es decir, parte de ese desarrollo se ha producido en torno a las carreteras, pero la manera como hemos densificado y consolidado los bordes de las carreteras, convirtiendo edificaciones de balcones de fundición maravillosos o de galerías en bloques de 5, 6 y 7 plantas, hay una responsabilidad que va más allá de la intervención de la administración desde los puertos y desde las redes viarias, ¿eh? Por lo tanto, no es que, digamos, intente defender a mis compañeros, pero la destrucción es una destrucción generalizada. Incluso cuando miras fotografías de Combarro y ves la ladera, porque Combarro es centro histórico, pero la ladera no solamente es el fondo, lo ves lleno de viviendas unifamiliares en toda esa ladera. Por lo tanto, es una destrucción a todas las escalas, en donde si no utilizamos algún otro tipo de instrumentos, ¿no? Paisajísticos, por supuesto, están muy bien los catálogos de paisaje, pero están entrando esos catálogos de paisaje yo estuve en la redacción de la ley de paisaje y solamente se hablaban de los paisajes naturales. Es decir, la gran destrucción de estas villas, a mí me parece que es un error. En el 2002, socialmente, nos fijamos en la destrucción del rural a través de... Pero la gran destrucción urbanística de Galicia es la destrucción de las villas. De las costeiras y no costeiras, como consecuencia de un proceso de revalorización especulativo a gran escala dentro de lo que se ha llamado el urbanismo familiar, en donde cada vivienda unifamiliar se transformaba en un bloque horroroso. Y hemos participado todos, se ha participado desde el planeamiento urbanístico, que lo ha hecho posible,
han participado los arquitectos, los ingenieros, todo el mundo ha participado. Es decir, que demonizar una parte solamente de lo que ha ocurrido, y estoy de acuerdo de la barbaridad de los rellenos que se ha hecho, y sigo insistiendo, aunque Encarna antes cuando hablaba, es una demanda de abajo arriba. Es una demanda de abajo arriba, en donde hay unos agentes económicos, evidentemente, inmobiliarios, evidentemente, que han actuado, ¿no? Pero es una demanda por parte de los propios habitantes, porque una destrucción de lo que es la economía tradicional, la agrícola, la marinera, la única posibilidad que ha existido en Galicia en las últimas décadas de obtener rentas es a través de la transformación del suelo, no ha habido otra. Podo un inciso pequeno, nada máis, ¿no? En relación, digamos, ao que comentaba ahora Miguel. No, efectivamente, o asunto é, digamos, que as cousas xa están aí, ¿no? E, por tanto, digamos, o tema é, digamos, non é lamentarse do que pudo ser e non foi, senón ver que se fai co que hai, non? E, por outra parte, Carlos, gobernar tamén é decir que non sempre decir que sí. Gobernar tamén é decir que non. E eu diría que basicamente decir que non, moitas veces. Non, pero en relación a isto de que comenta Miguel, eu creo que é un tema que onte saliu, non? Este tema desta raya competencial, non? Que somente existe blanco sobre negro, non? Pero que ao final ti non a ves cando paseas, pero sí que as ves desde o punto de vista das transmisións das accións. Pois en Ferrol Vello o tedes clarísimo, non? Digamos, o único sitio en Ferrol onde ti te podes aproximar ao mar pois non é teu, é de outra administración, digamos, que realmente plantea outras cuestións destas distintas, non? Eu creo que onte abríase, digamos, podemos decir, unha ventaniña, non? Unha fiestra, entre que seña pequena, que eu creo que sí que debemos de engancharnos a ela cada vez que se abre unha ventana destas, non? Que é o tema da reforma legislativa do tema de portos, cando menos en relación a portos de titularidade autonómica, non? Esta idea de que efectivamente, houve unha deixación legislativa do punto de vista da administración autonómica en relación ás súas propias instalacións e que, digamos, realmente estáse movendo, digamos, con unha legislación estatal planteada en relación a portos de interés xeral do Estado. Cando, digamos, en moitas das nosas vilas, Rianxo podía ser un caso onde, digamos, a esplanada casi máis grande que toda a vila, por exemplo, non? Onde realmente, digamos, en esas esplanadas están ocurrindo cousas que están perfectamente interrelacionadas, non? E que non pode ser de aplicación que de repente poda emerxer unha verxa xa non somente literaria, senón unha verxa física que separe un ámbito de outro, non? Eu creo que esa reflexión do papel que os portos autonómicos, que os portos históricamente como generadores destas vilas, non? Teñen, non? Digamos, desde o punto de vista da súa transformación e da súa implicación no que pode ser o desenvolvemento da Tinglao, bueno, pois abre esta pequena fiestra en relación a esta revisión da legislación autonómica, que eu creo que, se non entra por estas cuestións, pois, bueno, pues podría ser, digamos, outra cuestión. Y si me dejas decir una cosa, Alfonso, lo que estás diciendo, yo creo que hubo una reflexión interesante respecto al tema de los portos en la etapa anterior, digamos, donde se hacía, con lo que se llamó el bipartito, en donde se paralizó toda la construcción de puertos deportivos, porque se llegó a la conclusión de que el puerto deportivo era un elemento que introducía una tensión territorial inmobiliaria tremenda. Es decir, el puerto deportivo estaba al servicio de nuevas urbanizaciones y de transformación del suelo. Esa decisión de paralización del plan de portos, que en ese momento inundaba la costa de portos en relación a... Fue una decisión valiente, importante y por tanto, también desde la planificación sectorial, un poco a través de esas medidas, se puede hacer mucho, ¿no? Ben, en relación co que dicía antes Carlos sobre a xeralización da desfeita, simplemente indo pola A6 ou pasar por Becerrea pódense ver bloques de pisos no medio das carballeiras, cousas que chocan moito, non? As carballeiras son moi fermosas, pero están adornadas con esas construcións. Hola, buenos días. Bueno, en primer lugar, felicitarles porque me parece que ha sido un seminario muy interesante con intervenciones muy complementarias unas de otras y que desde lo global hemos concretado y desde el ejemplo del detalle podemos otra vez sacar
conclusiones generales, ¿no? Yo, bueno, un poco de lo que se estaba hablando y que ya han sacado pues, respecto pues, a toda la normativa con la que contamos, la ley de paisaje, que por ejemplo, en el ejemplo de Combarro, el puerto, si no entendí mal, está construido en el 2010, con lo cual ya existía esa ley de paisaje y ya se tenía que haber hecho un estudio. ¿Es anterior? 2004-2008. Vale, porque ya me había parecido que era el 2010 y decías que entonces no estamos aplicando toda esa legislación que tenemos, porque ahí ya se exige que haya una integración paisajística, que exista esa visión global y no se está haciendo. Entonces el problema no es de con qué instrumentos contamos, sino cómo los aplicamos y cómo los gestionamos, ¿no? Y un poco relacionado con esto, bueno, también creo que los planes especiales y cualquier planeamiento se demoran tantísimo en el tiempo que al final no son efectivos ni eficaces, que también pues, en el ejemplo de Combarro pues, se ha puesto en evidencia, y a lo mejor habría que hacer instrumentos mucho más rápidos, pero con unos indicadores más eficaces, que según vayan saltando esos indicadores, pues haya que hacer modificaciones y que no haya que volver a tramitar todo, y un poco en relación con esto, ahora con la nueva legislación estatal de la ley de las 3 Rs, quería preguntaros, si alguien me sabe contestar, si consideráis que va a ser más eficaz o va a perjudicar más la protección de estos ámbitos, ¿no? Porque parece que es una ley de rehabilitación, pero que al final deja unos ámbitos de gestión que dice que hay que delimitar, sin concretar mucho si al final dentro de ese ámbito de gestión se puede llegar a modificar usos, volumetrías, espacios y de todo, con lo cual, ¿cómo vamos a poder aplicar? Por favor, titula un pouco mellor esa lei, porque non... Regeneración, renovación y reforma urbana. Regeneración, reforma... Renovación y reforma urbana, me parece que es. Gracias, gracias. Eu simplemente así, por avanzar, digamos, a minha lei das 3 Rs non é unha lei, digamos, que me parezca unha lei, digamos, satisfactoria, pero por unha cuestión básica de principios, non? Porque é que, digamos, abandona, ou, digamos, o desprecia, ou, digamos, todo o proceso de rehabilitación das ARIs, das oficinas de rehabilitación, todo o tema da intervención individualizada entre, digamos, entre o cidadano e a oficina de rehabilitación que se leva desenvolvendo neste país desde o ano 1995. Que será boa, será mala, será moita, será pouca, pero que de alguna maneira, digamos, é unha experiencia que en este momento se abandona completamente, non? Eu, digamos, dame unha sensación, tampouco quero, digamos, prexuzgar, digamos, de que detrás desta lei, digamos, existe, como se dixéramos, bueno, pues un intento de buscar un novo marco inmobiliario para as actividades económicas e que unha vez que as periferias, e así é como empeza prácticamente a lei das 3 Rs, dicindo que xa non se vai a construir nada máis, temos que mirar para dentro e que, polo tanto, digamos, o escenario, o campo de batalla, podemos decir, os próximos anos van a se producir ao interior das cidades. Eu creo que, efectivamente, é unha lei que, vamos, que é manifestamente mellorable, creo que abandona, digamos, tradicións anteriores e, desde o punto de vista da súa xestión, eu creo que dificulta, non? O tema de ter que producir actuacións a partir dun umbral determinado de número de vivendas, non? De maneira conxunta, o tema dos compromisos certos de alguén que se compromete a acometer unhas intervencións que se van a producir en 2, 3 ou 4 anos, non? Hai unha serie de rixideces que fai que, digamos, alonxe o que aos mecanismos de rehabilitación do que agora é, que é, digamos, cando as oficinas de rehabilitación funcionan ben, que é que, digamos, estas oficinas están na rúa e son oficinas, digamos, que se moven en contacto, digamos, cas necesidades e cas consultas calos cidadanos. Teño dudas, A primeira duda é que, a día de hoxe, saliu un decreto da Xunta sobre temas de rehabilitación sin consignación presupostaria. E o plan de vivenda, que estamos no ano 2014, remata no ano 2016, bueno, aí xa empezamos a crearnos unha sensación un pouco estrana dende o punto de vista da eficacia, non? Entón, modificaron a lei, porque as competencias de vivenda é das comunidades autónomas. Non, pero o plan estatal, de vivenda é o problema. Non, xa está, é unha apunte. Sí. Ui, días que verás. Hai máis intervencións?
Dado a hora na que estamos, tamén o cansancio afectará algo as enerxías. Pois, bueno, gracias a todos pola súa asistencia. Non sei se os organizadores, Rafa ou Iago, queren facer algún tipo de brevísima conclusión ou balance da... Bueno, que faga Rafael un pouco de comisario desta exposición. No, Iago, vamos, E eu fago unha institucional rápida. Sí, no, eu simplemente, como conclusión importantísima, que este seminario tuvo moito sentido polo que puderamos contar aquí e aportar, pero sobre todo pola vosa asistencia, que sode xente moi relacionada con estes temas, moi implicada, e polo tanto o que fixo máis importante e máis útil, non? Nada máis, gracias a todos e a todas. Ben, nada, en nome do Consello de Cultura Galega e do seu presidente, dos membros da sección de Patrimonio de Bens Culturais, moitas gracias pola vosa asistencia. Intentaremos facer un informe proposta derivado, reportado por estas xornadas, por esta experiencia, e como estades aí apuntados no mailing por moitos motivos, a mellor xa de fai tempo, ou se non de novas por estar inscrito en este seminario, cando teñamos ese informe, pois será remitido. E ao mellor, pois se é necesario, ao mellor, pois antes, pois se hai algunha consideración individual sobre o texto, os contidos deste. Pois nada máis, moitas gracias e hasta a próxima.